Ben, pois con certo retraso damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao luns 30 de setembro de 2024. Señor secretario, ten a palabra. O primeiro punto de orde do día, a aprobación se procede dos borradores das actas da sesión anteriores. Punto seguinte. Dación de conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. Conta xeral 2023. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Ben, na sesión plenaria de hoxe sometemos a aprobación plenaria o documento da conta xeral do exercicio económico do ano 2023, logo de que o pasado día 23 de agosto se celebrase a Comisión Especial de Contas co obxectivo de ditaminar a devandita conta do ano 2023. Logo do ditamen desta Comisión Especial de Contas, publicouse no Boletín Oficial da Provincia a conta xeral para que no prazo de 15 días os interesados e as interesadas presentaran, de ser o caso, alegacións ao devandito documento. Non se presentou ningunha alegación, polo tanto, se somete a esta aprobación plenaria sin ter que volver a resolver ningún tipo de alegación na comisión pertinente. Entrando a analizar o contido deste documento que recolle as magnitudes económicas do ano 2023 conforme a estrutura preconcebida polo Ministerio de Facenda, pois quero comentar certos detalles do exercicio económico. O balance do exercicio que mostra os bens e os dereitos a favor do Concello que forman o seu activo e as obrigas que incorreu para conseguilo, que sería o seu pasivo. A diferencia entre ambas magnitudes, amosa o patrimonio pertence ao Concello. Este balance, a día 31 de decembro do ano 2023, ascendeu, tanto no activo como no pasivo, a 68.156.607,59 euros, o que supón un aumento de 6,5 millóns respecto ao ano anterior, que se situaba nos 61.675.000 euros. Se entramos a analizar a liquidación do orzamento de ingresos, as previsións definitivas deste exercicio 2023 situáronse en 17.192.129,91 euros, mentres que os dereitos recoñecidos netos situáronse en 14.623.822 euros. Neste punto, quero destacar que o importe dos dereitos recoñecidos netos relativos a tasas, precios públicos e outros ingresos ascenderon a 1.545.000 euros frente aos dereitos recoñecidos pola mesma magnitude no ano 2022 que foron de 888.000 euros, é dicir, evolucionaron casi no dobre. Os pagamentos líquidos realizados ascenderon a 12.255.150,85 euros e as obrigacións recoñecidas netas a 12.414.860,35 euros. Así, polo tanto, o patrimonio resultante do Concello día 31 de decembro do ano 2023 ascendeu a 61.567.120,99 euros. O resultado orzamentario foi positivo por importe de 2.280.000 euros e logo de realizar os axustes pertinentes, o resultado orzamentario axustado tamén é positivo por importe de 582.294,49 euros. Polo tanto, o Concello de Betanzos mostra un superávit e non tivo que recorrer a financiación externa para poder pechar o exercicio. O remanente de tesourería total no exercicio 2023 situouse en 4.303.523,72 euros. Despois de deducir a estimación dos dereitos de difícil ou imposible recadación e o exceso de financiación afectado, o remanente líquido de tesourería para gastos xerais continúa sendo positivo e por importe de 1.182.596,54 euros. Ademais, o aforro neto que resulta da liquidación do orzamento é tamén positivo por un importe de 1.360.000 euros, sendo o aforro bruto tamén positivo por importe de 1.423.143,23 euros. Por outra banda, quero destacar que se continúa con diminución do nivel de endebedamento, situouse no exercicio 2023 no 5,42% fronte ao 5,92% que se encontraba no ano 2022 ou ao 7,13% do ano 2021 e moi lexos do 46% que se situaba no 2011. Xa para rematar, quero facer referencia a varios indicadores de contabilidade que se recollen na documentación que todos e todas as concelleiras dispoñen. A liquidez inmediata sitúase en 0,99, a liquidez a curto prazo é de 1,25, o endebedamento por habitante foi de 500,5
503,71 euros, a realización de pagamentos é do 99%, a execución do orzamento de ingresos é do 85%, o gasto por habitante de 949 euros, o investimento por habitante de 161,85 euros, o gasto social por habitante de 117 euros, o esforzo inversor é do 17%, a autonomía orzamentaria, foi do 62% e a autonomía fiscal do 32%. O superávit por habitante é de 44,51 euros. Por todo o anterior, e unha vez cumprido o trámite legal de execución ao público da devandita conta xeral, durante a que non se presentaron alegacións e segundo o informe de intervención municipal, procede levar ao Pleno co dictamen da Comisión Especial de Contas a seguinte proposta de acordos. Primeiro, aprobar a conta xeral do exercicio 2023 e segundo, render a conta xeral do exercicio 2023 ao Consello de Contas en cumprimento do disposto no artigo 212.5 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo. Nada máis que nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. E todos os veciños que nos siguen dende as súas casas. Bueno, pois a conta xeral é o documento que pon de manifesto a xestión económica levada a cabo polo Goberno Municipal no exercicio correspondente, neste caso, no ano de 2023. É dicir, o que nos amosa este documento é o que había previsto no orzamento e se gastou, o que non había previsto no orzamento xurdiu, e o que dotar económicamente tamén o que había no orzamento e non se gastou. Entón, o que se nos trae a aprobación non é máis que a realidade económica, financiera, patrimonial e presupuestaria do Concello de Betanzos a 31 de decembro de 2023. Nós non imos a entrar en profundidades, non se presentaron alegacións. Seguramente, se estes dous concelleiros ocupasen o goberno municipal, a nosa xestión económica estaría plantexada de forma diferente, mas entendemos que este non é un documento político. Polo tanto, coa intención de facilitar a súa aprobación, a nosa postura vai a ser a abstención. Gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. E a todas as presentes. Ben, imos reproducir basicamente o noso discurso da Comisión Especial de Contas. O que se recolle nesta conta xeral, pois, ten aspectos positivos, aspectos negativos. No que fai referencia aos aspectos negativos, quizáis o máis destacable sexa o dos prazos de aprobación. Estamos no pleno ordinario do mes de setembro, cada vez aprobamos máis tarde a conta xeral. Si é certo que non incumprimos os prazos para a súa aprobación, mais o lóxico sería que este texto fose aprobado con moita máis anterioridade. Dicía que tamén hai algún aspecto positivo, aspectos que melloran a respecto de contas xerais de anos precedentes, como o feito que nesta ocasión se inclúan as contas da Fundación Lobo de Betanzos. Quizáis este sexa un dos motivos, entre outros, polos que o BNG non presenta alegacións a esta conta xeral, como viñamos facendo en anos anteriores, esa inclusión dos números da Fundación. Polo demais, levamos varios plenos incidindo na nosa preocupación pola situación económica da institución municipal. Seguimos, obviamente, fondamente preocupadas por esa situación económica que se recollía neses 5 recoñecementos extraxudiciais de crédito que fomos debatendo nestas sesións plenarias, pero obviamente esa situación non se recolle na conta xeral que amosa un superávit, como é obvio. Ben, chegados a este punto tamén quixera mencionar, xa que estamos falando da cuestión económica, que no BNG pedimos un plan de saneamento no pleno ordinario do mes de xullo que se ia presentar neste pleno. Coñecemos e entendemos os motivos polos que non se presenta ese plan de saneamento, pero si nos gustaría, xa que adquirimos o compromiso de que se ia facer, que o Concelleiro de Economía e Facenda explicase a veciñanza, porque non se fai para que eles tamén o poidan comprender. En conclusión, esta conta desde o noso punto de vista é correcta. Eses aspectos económicos que nos preocupan non veñen hoxe a debate, por tanto, non os imos votar, e o noso voto tamén será a abstención. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e moi boa noite a todos e a todas. Ben, pois xa levamos uns cantos meses falando de contas e da economía do noso concello. Xa dixe na última intervención que non iba a reproducir pois todas as palabras as reflexións do Grupo Municipal do Partido Popular, porque pois nos acollíamos a ese plan de saneamento, a ese plan de axuste económico que, como acaba de indicar a voceira do BNG, se aprobou no recente mes de xullo,
Nós sí que non coñecemos as causas por que rematado hoxe o último día deste mes de setembro, e é certo que o compromiso era presentalo ao longo do mes de setembro, e nós descoñecemos as causas de por que non se fixo ou non se está a facer, e polo tanto, bueno, pois sí que nos gustaría, evidentemente, pois ter coñecemento sobre ese asunto, que era algo, bueno, que tiñamos xa pois en mente, non? Precisamente, pois igual que dixemos nas últimas intervencións que nos acollíamos a ese plan e que íbamos a tender a man ao Concello e que non íbamos a ser pois os que impedíramos que se aprobase ningún asunto de carácter económico, despois de ter cuestionado, como todos e todas saben, en moitas ocasións, pois cal é a xestión económica deste Concello. E, polo tanto, pois, nos gustaría que nos explicaran pois cal é o motivo para que se produza un retraso neste plan. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Ben, pois brevemente, e empezando polo final, sobre a preocupación que citaba a voceira do Grupo Popular sobre a xestión económica do Concello. Efectivamente, dixemos en varias ocasións que a curto prazo, debido a esos 5 recoñecementos extrajudiciais, principalmente provocados pola tardanza en ingresar fondos europeos que a día de hoxe, exceto un proxecto, xa están todos ingresados na conta do Concello, e debido a esos dúas axudas dos fondos Next Generation, pois fixeron que a corto prazo a situación económica do Concello se vise afectada, non? E por eso se levaron a cabo esos 5 expedientes extrajudiciais de crédito. Aínda así, as magnitudes que recolle esta conta xeral, vemos que o nivel de endebedamento do Concello é moi baixo, está no 5,42%, a legislación permite hasta o 75%, polo tanto estamos 70 puntos por debaixo. O remanente líquido de tesourería foi positivo por 4 millóns de euros, casi 1.200.000 euros o remanente líquido de tesourerías para gastos xerais. O resultado orzamentario foi positivo, tanto o resultado presupuestario como o resultado orzamentario axustado, temos superávit e todo isto sin esquecer pois gastos sociais, gastos de carácter de seguridade, que podo resumir aquí. Por exemplo, se gastaron 2.183.000 euros no ano 2023 en políticas de servicios sociais e emprego, 864.000 euros en políticas de seguridade, 860.000 euros en políticas de educación, 1.900.000 euros en políticas de cultura, festexos e deporte, 1 millón de euros en política de vivenda e de urbanismo, 900.000 euros en alumbrado público ou 500.000 euros en medio ambiente. Por lo tanto, tratouse de dar resposta ás necesidades da veciñanza, e iso é o que reflicte a conta xeral. Sobre outras cuestións que se puxeron de manifesto, sobre esos aspectos negativos, evidentemente, coincidimos en que estamos ca tramitación inicial da conta xeral fora de prazo, pero si ben é certo que a normativa di que ten que estar aprobada antes do 1 de outubro do ano 2024. Se o secretario se retrasara un poquinho máis, xa non chegaríamos a tempo, pero si estamos en tempo. E ten que estar remitida a día 31 de outubro. Por lo tanto, os prazos importantes si os vamos a cumprir, aínda que si é certo que hai que tratar de cumprir todos, non só o da aprobación e o da remisión. E xa para rematar, sobre ese plan de saneamento, bueno, é coñecido por todas e por todos, saiu na prensa en varias ocasións que o Concello de Betanzos se ten que someter a un plan de axuste por o incumprimento do período medio de pago de provedores. Ese plan de axuste, ese período medio de pago a provedores ten consigo aprobar un plan de axuste e, polo tanto, este plan de axuste ten que estar aprobado segundo o calendario que establece o Ministerio. Nos comunicamos a día 30 de setembro, día 27 de setembro as facturas que estaban nesa situación, e ahora os provedores teñen, creo que son 10 días para comprobar
que as facturas pendentes de pago están comunicadas ao Ministerio de Facenda e unha vez que lle volva a documentación ao Concello será no momento que se someterá a aprobación ese plan de axuste. Ese é o motivo por... Sería absurdo presentar hoxe un plan de axuste que tiveramos que refacer dentro de 20 días. Por lo tanto, ese é o motivo, non? Polo que a día de hoxe non se trouxo a aprobación plenaria o plan de axuste que si se traerá ao longo do mes de outubro dentro das datas establecidas polo Ministerio. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceiro non adscrito. Simplemente agradecer as explicacións do voceiro do Grupo de Goberno. Nós tampouco coñecíamos o motivo de non presentarse nesta sesión ese plan de axusto, mas comprendemos lóxicamente os motivos. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Pouco máis, simplemente tamén agradecer esa explicación pública. Gustábanos, desexábamos que os veciños e as veciñas coñecesen esas motivacións, porque efectivamente había un compromiso adquirido con eles. E nada máis, remítome a primeira intervención e reitero a nosa abstención. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois agradecer as explicacións e manifestar o sentido do voto que non o dixen na primeira intervención e vai a ser abstención. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas, pois, señor secretario, debatido o tema que se somete a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois este punto queda aprobado cos votos a favor do Partido Socialista e a abstención dos concelleiros non adscritos do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Punto seguinte. Pasaríamos ao punto cuarto, moción dos non adscritos sobre a restauración do Parque do Pasatempo. Ben, antes de cederlle a palabra, quixera decir para coñecemento de toda a corporación que dende a alcaldía pediuse ya ao señor secretario un informe que todavía non temos sobre os dereitos dos concelleiros non adscritos, porque é unha situación novedosa nestas sesións plenarias. Entón, en canto a teñamos, pois darase traslado a toda a corporación, pero polo que me adiantou vou a decir que non constitúe un grupo mixto, senón que seguirán sendo concelleiros non adscritos, e que os seus dereitos de participación neste órgano e noutros como comisións, etc., pois deberán, os que non recolle a normativa expresamente, aprobarse na vindeira sesión plenaria. Polo tanto, unha vez teñamos ese informe, dar ese traslado e virá unha proposta para que aprobemos a corporación en canto a esa participación, por así decir. Os máis interesados, eles entendo. Pero, bueno, sí, é certo que toda a corporación debemos sabelo e aprobalo. Entón, dito isto, nesta ocasión presentaron unha moción e, evidentemente, non hai nada en contra e teñen a palabra para defendela. Gracias, señora alcaldesa. Ben, no vindeiro mes de outubro cumpriránse 6 anos desde que o Parque do Pasatempo pechou as súas portas a veciños e visitantes. Desde aquel momento, houbo que esperar meses e meses ata que a principios do ano 2022 comezaron as obras de restauración do parque cunha primeira fase centrada no estanque do Retiro. Finalizados de banditos traballos e unha vez entregado ao Concello o plan director, este debe funcionar como a folla de ruta para todos os pasos que se leven a cabo na restauración, conservación e mantemento preventivo do parque. Xa en xullo deste ano, a Xunta de Galicia anunciou a adxudicación das obras da segunda e terceira fase de restauración do Pasatempo. Segundo se comunicou, estes traballos centraránse principalmente no estanque da gruta, na gruta da Recolecta e na fonte das 4 estacións, ademais de outras reparacións varias. Ante o inminente comezo destas obras, e aínda que descoñecendo integramente o plan director, de acordo exposto públicamente polo equipo redactor do mesmo, consideramos importante que desde o Concello se teñan en conta os seguintes puntos. En primeiro lugar, é fundamental que exista unha total comunicación entre a empresa adxudicataria dos traballos e o Concello de Betanzos, sendo o ente municipal en todo momento coñecedor do desenvolvemento das obras de restauración. Unha información que sería positiva
que tamén fose trasladada aos veciños, pois entendemos que canto maior grao de noticias e coñecemento teñamos do avance da restauración do parque, maior será a implicación, o que axudará a que a venciñanza volva a poñer en valor a importancia do pasatempo para Betanzos. Igualmente, o Concello de Betanzos debe de velar porque as intervencións que se van a levar a cabo, ademais de recuperar a superficie decorativa, incidan tamén na consolidación estructural dos elementos, algo que é de vital importancia, dado que o problema das estruturas ven derivado das filtracións de auga existentes. Boa proba diso é o estanque da Gruta, que sufriu un colapso en febreiro de 2017 derivado da acumulación de auga na cuneta exterior do parque. Este estanque atópase actualmente nunha situación preocupante, cunha gran cantidade de auga apozada chegando mesmo a asolagar o interior das covas, o que podería dar lugar a novos desprendementos nos muros. E tendo en conta que ainda estamos en temporada de verán, estes problemas é probable que se acentúen coa chegada das chuvias. Por último, é imprescindible que se leve a cabo un mantemento periódico, poda, retirada de restos vexetais e limpeza en xeral. Algo necesario non só no interior da zona histórica do parque, senón tamén nos seus límites, como no caso do muro dos equilibrios, cuxos mosaicos botaron anos ocultos pola maleza. Creemos firmemente que a mellor maneira de conservar o pasatempo é que veciños e turistas poidamos volver a visitalo. E para que isto suceda máis pronto que tarde, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Concello de Betanzos a solicitar á empresa adxudicataria da segunda e terceira fase de restauración do Parque do Pasatempo que trimestralmente emita un informe de execución das obras e que este se faga público para dar coñecemento á veciñanza. Segundo, instar ao Concello de Betanzos a velar porque as intervencións que se vayan a acometer no parque prioricen a consolidación estructural sobre a reconstrucción das superficies decorativas. Terceiro, instar ao Concello de Betanzos a levar a cabo unha conservación preventiva real, tanto no interior da zona histórica como na contorna inmediata da delimitación do ben. E cuarto, facultar a alcaldía e ao concelleiro en quen delegue a dar cumprimento disposto nestes acordos. Nesta primeira intervención, nada máis. Gracias. Moitas grazas. Concelleira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, no bloque nacionalista galego creo que non temos nada que demostrar no que o noso compromiso co Parque do Pasatempo se refire. Desde sempre, desde o minuto cero, estivemos traballando para que no parque se iniciasen os traballos de rehabilitación, de restauración e de reconstrucción en algunhas zonas. Presentamos iniciativas de maneira constante, tanto aquí como no Parlamento de Galiza, para que se iniciasen esas obras e continuaremos facendo sempre que sexa necesario, porque o noso compromiso co parque e co conxunto do patrimonio betanceiro é inquebrantável e incuestionável, creo eu. Dito isto, imos centrarnos na moción, que nos parece totalmente correcta, que podemos compartir no que a exposición de motivos se refire, mas creemos que contén dous erros nos acordos, especialmente no que fai referencia ao acordo número 1 e ao acordo número 2. Neses acordos dice literalmente que hai que instar ao Concello de Betanzos a solicitar á empresa e instar ao Concello de Betanzos a velar porque as intervencións que se vayan a cometer. Ben, lembramos que o Concello cedeu a propiedade temporal do Parque do Pasatempo á Xunta de Galiza para que efectivamente fixese esas obras que se están a formular a día de hoxe. É dicir, a día de hoxe o Concello de Betanzos non ten a propiedade do Parque do Pasatempo. Lembramos tamén que a Xunta de Galiza quen licita, quen adxudica e quen contrata as obras. Por tanto, a Xunta de Galiza é a responsable de supervisar esas obras que adxudicou, licitou e contratou. Por tanto, nos entendemos, desde o BNG, que nesta moción, o que é de sentido común, que teñamos que instar a Xunta a que faga todo isto que vostedes recollen na súa moción e que podemos compartir. Entón, pedimosles que especialmente no punto 1 e 2, no acordo 1 e 2, no acordo 3, pois é máis discutible se o Concello pode realizar unha conservación preventiva real, claro que sí, na zona nova, porque precisamente na zona nova é o responsable de facelo. Pero nese acordo 1 e 2 que introduzan unha modificación en que se diga instar o Concello de Betanzos a que inste a Xunta de Galiza, propietaria temporal do Parque do Pasatempo, a que realice o resto das cuestións que recollen
vostedes. Se aceptan estas modificacións, o noso voto será favorable, como non podía ser outra maneira, de non facelo, absterémonos. Moitas grazas. Moitas grazas, voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Pois ben, concordo plenamente co que acaba de decir a voceira do Bloque Nacionalista Galego. Con respecto ao plan director, o plan director se presentou hai, creo que 2 anos, se non me equivoco, o 1 de agosto de 2022, presentouse no Espazo Xove de Betanzos, douse traslado, invitouse a todos os grupos que conformábamos a corporación naquel momento, e se fixo unha explicación, bueno, pois, xeral, non en profundidade. Despois, se non recordo mal, o ano pasado fixose entrega á alcaldesa na Delegación Territorial da Xunta do documento en sí, do plan director, que evidentemente, tal como di o corpo, a exposición de motivos desta moción, ten que ser a folla de ruta que marque o presente e o futuro no que respecta a conservación do Parque do Pasatempo. Pero, como decía a voceira do Bloque Nacionalista Galego, nesta sesión plenaria cedeuse, e aprobámolo, cedeuse a titularidade do ben dunha forma temporal para que a Xunta de Galicia poidera executar as obras que se están a executar. Polo tanto, evidentemente, non podemos estar de acordo cos acordos que recolle esta moción, porque o Concello de Betanzos agora mesmo nin é o titular, nin é o responsable, digamos, das obras que se están a executar. Supoño que terá, bueno, que velar porque se cumpla a licencia que se tendría que otorgar para realizar estas obras. E como dixen, pois concordo plenamente ca postura que acaba de expor pois a voceira do Bloque Nacionalista Galego, e nós tamén propoñemos que se faga ese cambio nesos puntos 1 e 2 dos acordos para instar realmente a quen está a executar a obra, que é a Xunta de Galicia, e quen é o titular temporal do Parque do Pasatempo. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Ben, grazas. Vou tratar de ser breve tamén nesta moción, ainda que quería, tal e como fixemos en outras ocasións, noutros debates plenarios no que se falou do parque, pois é facer un pequeno esquema do tortuoso e longo recorrido que nos levou a estar onde estamos na actualidade. Logo de que, alá por o ano 1986, o goberno socialista de Manolo Lagares comprase os terreos do actual parque, non? Logo daquela compra, no ano 1990, se realizan unhas obras financiadas pola Consellería de Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia, e no ano 1993 se levan a cabo outras obras mediante escolas talleres estatais que ainda non estaban transferidas ás políticas de emprego á autonomía galega. Si é certo que as restauracións que, bueno, contribuíron a recuperar parte do parque, pero non foron o máis acaecidas como máis tarde se demostrou. No ano 2016, o Concello de Betanzos encargou un informe de valoración das accións de restauración e conservación necesarias para levar a cabo no parque a un equipo multidisciplinar capitaneado por os expertos Xan Casabella e Xosé Díaz Vieites. Posteriormente, o 17 de marzo do ano 2017, o goberno local solicita a declaración de BIC do parque e uns meses despois, en marzo do ano 2018, o equipo redactor dese anteproxecto pois redacta un proxecto xa para realizar obras de recuperación en base a un compromiso do presidente da Deputación Provincial da Coruña no cal se compromete, valga a redundancia, a achegar fondos para a recuperación do parque. En outubro do ano 2020 foi cando se asinou ese convenio coa Deputación Provincial da Coruña para recuperar o estanque do Retiro. Un ano despois, no ano 2021, logo de obter todos os permisos, se adxudicou o contrato da obra de recuperación do dito estanque e, recentemente, o 30 de novembro do ano 2023, recepcionáronse as obras de recuperación dese espazo.
Sobre as fases que citan na súa moción, as fases 2 e 3 do parque, estas se encadran dentro do Plan Turístico Xacobeo 21-22 do Goberno Estatal, que lle transfiere fondos á Comunidade Autónoma de Galicia, e a Comunidade Autónoma de Galicia foi a que destinou 1,5 millóns de euros desos fondos estatais para a recuperación do parque. En marzo do ano 2022, o Concello lle entrega á Xunta esos proxectos para levar a cabo a fase segunda e a fase terceira do parque, e logo desa entrega da documentación, como ben manifestaba a voceira do Grupo Nacionalista Galego e tamén refrendaba a voceira do Grupo Popular, o pleno ordinario desta corporación do mes que se celebrou en xullo do ano 2022 se lle autorizou á Xunta de Galicia a cesión temporal do parque como responsable da licitación e da execución das obras destas dúas fases. Obras que comezarán nos próximos días, polo tanto, o Concello non ten competencia para solicitarlle á empresa adxudicataria a emisión de informes da execución de obras, polo que no punto primeiro da súa moción, como se citaba, pois habería que darlle outra redacción para chegar ao mesmo resultado. De todas formas, tamén quero facer constar que a coordinación entre o Concello de Betanzos e Turismo de Galicia é total e evidentemente que o Concello vai a ter esa información puntual da situación das obras, pero tamén se lle damos outra redacción, ese punto 1 e ese punto 2, pois non habería problema en trasladarlle a Xunta estos acordos. Evidentemente, as obras van a estar tuteladas en todo momento pola dirección facultativa da obra, que ademais está composta por esos dous expertos que falamos que habían redactado esos dous proxectos polo equipo multidisciplinar de Casabella e Vieites, e evidentemente tamén ten moito que decir os autores do plan director do parque, non? Mario Crecente, abogados. E, falando desta coordinación entre Turismo de Galicia e o Concello de Betanzos, pois quero manifestar e quero agradecer a colaboración na redacción non da fase cuarta, que é a que queda pendente para completar ese 1,5 millóns de euros que se destinan ao parque, que se está levando a cabo a redacción do proxecto ao 50% entre o Concello e o 50% entre Turismo de Galicia, logo dun acordo ao que se chegou no seu momento ca Dirección Xeral de Turismo. E xa para finalizar na miña intervención, falaba antes da achega da Deputación Provincial da Coruña, nese convenio que se asinou para a recuperación do parque do estanque do Retiro non se consumiu toda a cantidade comprometida, quedan pendentes unhos 180.000 euros da chega da Deputación e un 20% da chega do Concello. Polo tanto, encargouse unha memoria valorada para tratar de recuperar o muro da España monárquica e das súas 18 fillas republicanas, unha memoria valorada que está en torno aos 215.000 euros, polo tanto, entre ese 80%, os 180.000 euros que ten a Deputación dispostos e o 20% restante que lle tocaría ao Concello en torno a esos 35.000 euros, pois vamos a tratar, non? Xa temos comprometida a cantidade e asinarase no seu momento un convenio coa Deputación Provincial da Coruña, polo que lle quero agradecer tamén ao vicepresidente, ao señor Regueira, a súa boa disposición para manter estes fondos que quedaron aí pendentes e que van a ser invertidos no noso Concello. Grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, evidentemente, nós tamén compartimos o que falaba a voceira do BNG, coñecemos, lóxicamente, que esa cesión da propiedade do parque, penso que queda claro, xa falamos na exposición de motivos, que foi a Xunta de Galicia que adxudicou estas obras, evidentemente, é a que vai a realizar, mas as palabras estaban exactamente seleccionadas para ser concordes a isto. Palabra solicitar e a palabra velar entendemos que tampouco, que son palabras que se adaptan un pouco ao que podería ser o papel que debería de ter, na nosa opinión, o Concello de Betanzos, mas non temos ningún problema en, digamos, facer esa engádiga ou esa modificación nos puntos primeiro e segundo, porque creemos que o importante é que hoxe saia daqui un acordo unánime, non? Que tamén pois lle dé esa esperanza aos nosos veciños de que os seus representantes pois teñen como compromiso esa recuperación do parque, por lo tanto accedemos a esa mesma redacción que comentaba na súa primeira intervención a voceira do
do BNG. É verdade que o plan director foi presentado e que se deu unha explicación e foi entregado ao Concello, mas, polo que non sabemos, non é público. Tamén é verdade que, según o que nos falamos coas persoas expertas neste tema, non é o habitual que sexa o plan director deste tipo de obras, non é o habitual que sexa público. Pero, bueno, nada, cedemos a esa emenda in voce do BNG e agradecemos a postura dos grupos. Gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Non entendemos, claro, que as palabras son moi buscadas, sempre son, mais non son acaídas, porque o que estamos pedindo é unha incorrección. Non lle podemos pedir contas desde o Concello a alguén que nos non contratamos. É como se eu pido contas da obra que están facendo na casa do veciño. Nena, o que non pode ser, non pode ser, e desculpen o ton máis popular. Alegrámonos tamén dese novo convenio coa Deputación que anuncia desde o equipo de goberno que efectivamente se invistan eses fondos que desde a área de Cultura da Deputación estaban reservados para novas actuacións no Parque do Pasatempo, e agardamos que efectivamente se vayan materializando todas estas obras con esta modificación que nos anuncian. O noso voto será favorable, como xa indiquei na primeira intervención. Grazas. Grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois entendemos que busquen esas palabras, pero, claro, unha cousa é buscar as palabras e outra cousa é instar a administración que non é a competente. Polo tanto, bueno, pois por eso mesmo non quere decir que nos sumáramos ás palabras do BNG, senón que xa tiñamos pensadas nos, dende o Grupo Municipal do Partido Popular, pois evidentemente isto, porque senón estaríamos aprobando algo que é contra a natura e contra a norma, e polo tanto pois non podería ser. Si hai ese cambio, pois evidentemente a nosa postura vai a ser favorable. Mais nada, e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Nada, compartimos plenamente o que se recolle na moción. É certo que é máis acaecida a emenda, non, que fixo o Bloque Nacionalista Galego, posto que nese pleno do ano 2022 se lle cedeu de forma temporal a Xunta a titularidade do ben, pero o obxectivo que se presenta na moción, no que concordamos todos os grupos aquí representados, que non é outro que a recuperación do parque para devolverlle o estado que se merece a veciñanza e os visitantes. Por lo tanto, apoiamos a moción que se presenta e máis con esos cambios. Moitas grazas. Pois, señor secretario, entendo que con ese cambio na redacción dos puntos 1 e 2 se aproba por unanimidade. Eu só quixera engadir algo que se reflexa ben na exposición de motivos, pero para que quede claro en todas as intervencións que se fixeron ao todo de agora. Evidentemente, dende que temos o plan director, tamén, por suposto, e así seguirá a ser, sempre se priorizou esa consolidación estructural antes da parte estética, por así decir, porque tamén é verdade que aí radican moitos dos problemas. A auga, a vexetación tamén ocasionaron co paso do tempo, nunca mellor dito, pois moitos dos problemas que a día de hoxe todos e todas coñecemos. O descoñecemento de cal é a situación desas filtracións, pois tamén é o que complicou en moitas ocasións os traballos e a redacción dos anteproxectos e dos proxectos, pero que é unha prioridade absoluta. Quero trasladar esa tranquilidade á corporación e á veciñanza, porque evidentemente os técnicos e as técnicas o tiñan clarísimo e así foi e debe ser sen dúbida. Ben, pois entendo que con eses cambios se aproba por unanimidade este punto e pasamos ao seguinte, señor secretario. O seguinte punto é o punto 5, moción do BNG sobre a mellora da Oficina de Rehabilitación Municipal. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa noite a todos e a todas. O casco histórico de Betanzos é un dos principais activos patrimoniais, culturais, turísticos e económicos con que conta o noso concello. Xunto co Parque do Pasatempo é o que fai diferente e única a nosa cidade. Porén,
Inexplicablemente padece un proceso de degradación acelerada ante o que as diferentes administracións semellan non querer actuar e que se traduce na situación ruinosa de numerosas vivendas e na caída frecuente de edificios. A falta de actuacións duns e doutros ocúltase detrás de compromisos e anuncios incumpridos de plans integrais, de plans de rehabilitación e outros documentos análogos que, no mellor dos casos, serviron para rotular acordos plenarios que nunca se chegaron a materializar. A situación actual do casco histórico débese á multiplicidade de factores e á falta de atención singularizada dunha política coherente que dé a forma a un todo, unha errática política de mobilidade e a falta dunha aposta decidida no valor do patrimonio como vector de desenvolvemento económico. A carencia de servizos e dotacións comuns noutras partes da cidade. A ausencia de políticas de vivenda sostidas no tempo. Se nos centramos neste último aspecto, a ausencia de vivendas sostidas no tempo, chama a atención a falta de medidas concretas para a promoción da rehabilitación das vivendas na zona monumental, alén dunha rebaixa de taxas como se fose a presión fiscal a verdadeira causante da situación que presenta o parque inmobiliario do casco histórico. Isto, obviamente, tradúcese no avellentamento poboacional e noutros fenómenos sociodemográficos que contribúen á lenta e progresiva degradación do que no BNG consideramos debera ser a locomotora que tirase do progreso de todo o municipio. Neste sentido, chama a atención a falta de promoción e de acción da Oficina de Rehabilitación Municipal, da que moitos veciños e veciñas descoñecen a súa existencia. Esta oficina conta con varios funcionarios e ten como finalidade promover e asesorar sobre a rehabilitación de vivendas privadas no municipio. Xúntanse, por iso, resulta paradoxal que a veciñanza do casco descoñeza a súa existencia e a súa liña de traballo. No Bloque Nacionalista Galego consideramos que compre dinamizar esta oficina e dala a coñecer ao conxunto da veciñanza do casco histórico e do noso concello, para evitarmos que se perdan os orzamentos dedicados a subvencionar a rehabilitación de vivendas e así evitarmos que o noso casco continúe co seu lento declive. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego trae este pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno local a dotar de todas as medidas necesarias á Oficina de Rehabilitación Municipal para que informe puntualmente á veciñanza das subvencións que existen para a rehabilitación de vivendas históricas e para que colabore en todos os trámites que as propietarias necesiten. Segundo, instar ao Goberno local a habilitar na web municipal un apartado específico no que se informe de todas as axudas relativas á rehabilitación do casco de forma didáctica e sinxela, así como a realizar unha campaña informativa nas redes sociais coas axudas que están dispoñíveis en cada momento. Terceiro, instar ao Goberno local a publicitar e dinamizar a Oficina de Rehabilitación Municipal dotándoa de visibilidade necesaria. Cuarto, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Buenas noches a todos y a todas. El casco histórico es uno de nuestros valores reales y hay que empezar a darle nueva vida. La imagen actual deja mucho que desear, por lo cual creemos que es necesaria la rehabilitación de dicha oficina para dar a todos los vecinos la información que les permita estar al día de todas las ayudas y subvenciones para mejorar sus viviendas, por lo cual nuestro voto será favorable. Nada más. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Xa temos falado en diferentes ocasións sobre este tema e, bueno, se non recordo mal, o Partido Popular nunha ocasión pois trouxo, bueno, pois unha idea similar a esta, onde poñíamos en riba da mesa pois a necesidade de dinamizar, non, esta oficina e de dala a coñecer aos veciños e veciñas.
E así o manifestamos, se non recordo mal, debido á execución desos fondos para a rehabilitación. É dicir, foran publicados en algún momento os datos sobre a porcentaxe de execución desos fondos que comparten o Estado, a Xunta de Galicia, máis o Concello, e debido ao nivel de execución puxéramos en riba da mesa esa posibilidade ou esa necesidade para dar traslado de todo o tipo de axudas que hai de carácter para rehabilitar o noso casco histórico, para que sexan coñecidas por todos os veciños e veciñas, porque sí é certo que moitas veces nos atopamos todos con veciños e veciñas na rúa que nos preguntan pola posibilidade de axudas e les explicamos, pero sí é certo que tendo unha oficina específica para rehabilitación municipal sería moi importante dinamizala e dala a coñecer e que faga ese traballo de poñerse en contacto, digamos, ca cidadanía ou facilitar, polo menos, todas as tipoloxías de axudas e subvencións que poida haber. Polo tanto, estamos totalmente de acordo con esta moción e o noso voto vai a ser favorable. Máis nada. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, evidentemente, todo o que sexa promocionar todas as liñas de axudas existentes para a recuperación de edificación, rehabilitación ou outro tipo de axudas destinadas a mellorar as vivendas, é algo importante e é algo que debemos de facer dende o Concello, e así o estamos a facer. O explicarei agora de forma máis detallada. Aínda non concordando con parte das manifestacións que se recollen na exposición de motivos da moción que hoxe presentan, anuncio que evidentemente imos a votar de forma favorable os acordos que se formulan. Un dos acordos di que instar de dotar de todos os medios necesarios a Oficina de Rehabilitación e, quero poñer de manifesto que a día de hoxe, logo da cobertura da praza tras de arquitecto ou arquitecta municipal, logo de ser ocupada en distintas ocasións por persoal eventual, xa está cuberta de forma definitiva mediante un arquitecto que foi o que resultou gañador da praza que estaba vacante. Conta con unha delineante, cunha arqueóloga e cun administrativo. Este persoal informa a veciñanza de todas as axudas ou de subvencións relativas á rehabilitación de vivendas, tanto no casco histórico como noutros puntos da cidade. E como pode ser, por exemplo, o ámbito do Camiño de Santiago. Evidentemente que a maiores desta información o persoal municipal asesora e axuda a veciñanza a realizar a cumplimentación de todos os trámites necesarios para as solicitudes de cada unha das axudas e o persoal tamén conta con un sistema de difusión que a maiores de anunciar cada vez que hai unha convocatoria dos ARICH na prensa ou na canle da web mediante a web municipal ou na canle de WhatsApp ou nas redes sociais do Concello, evidentemente tamén é publicitada nos boletís oficiais, neste caso no boletín oficial da provincia, e é máis, xa explicábamos en ocasións anteriores que debido ás numerosas consultas telefónicas presenciais que a veciñanza ven realizando ao longo de todos estes anos na devandita oficina, hai unha base de datos de veciños e de veciñas que deixaron ben o seu correo electrónico, ben os seus teléfonos, que son informados de forma puntual cando sai unha convocatoria de axudas para poder concorrer a elas. Así, a día de hoxe, vemos como dende a propia oficina se informa de forma detallada todas as liñas de subvencións á rehabilitación de vivendas, tanto nos ARICH como nos ARRUS, é dicir, área de rehabilitación integral, área de rehabilitación do conxunto histórico da súa zona de protección, área de regeneración e renovación urbana do conxunto histórico da súa zona de protección, o plan de barrios que acabamos de quitar a convocatoria a semana pasada, a subvención dos plans vivenda 2018-2021, que aínda están pendentes por sacar algunhas axudas logo de, unha vez que se xustifiquen as que están en marcha, se están axudando a tramitar
tamén o programa Rexurbe da Xunta de Galicia, na que se lle axuda aos veciños e as veciñas a que se inscriban no portal de demandantes de vivenda protexida, é dicir, dende a propia oficina, pois están dando toda este tipo de información e de aseguramento aos veciños e as veciñas. E non só do casco histórico, como decía, senón tamén que se dá asesoramento a subvencións, por exemplo, da rehabilitación de vivendas no Camiño de Santiago, a subvencións existentes para a adquisición de vivendas no casco histórico, ou incluso outro tipo de axudas como é o cambio de ventanais para a mellora enerxética ou axudas destinadas á instalación de elevadores nas vivendas. Outro dos acordos que formulan é que se cree unha web na que se recollan todas estas axudas. É certo que a web municipal ten un apartado no que se dá información relativa ás axudas. Evidentemente, todo é mellorable e a raíz de que este novo técnico tomou posesión no pasado mes de agosto, unha das súas primeiras medidas pois foi empezar a traballar nesa modificación e actualización da web da Oficina de Rehabilitación para tratar de ser máis áxiles na información. Pero, aínda así, quero tamén poñer de manifesto que en multitude de ocasións se puxeron anuncios na prensa, en diarios de tirada galega para que os veciños e as veciñas tamén non só se enterasen polo boletín oficial da provincia, sino que se lle deu difusión a través da prensa. Decía que non concordábamos plenamente que a exposición de motivos hai unha das afirmacións que se fan sobre a carencia de servicios e dotacións comuns no casco. É certo que todo é mellorable, o dicía cando falábamos da web municipal, pero tamén temos que ter en conta a aposta que se fixo sempre por este casco, que nunca todo é suficiente, pero estamos tratando de que o casco sexa un motor dentro do noso concello. Algunhas das dotacións comuns existentes, pois vamos a construir agora dous parques, e é certo que carecíamos de zona verde, pero hai unha escola infantil, hai un conservatorio, hai unha praza de abastos, hai unha delegación de facenda, a sede da policía local está no casco histórico, a sede da oficina de rehabilitación, como non podería ser de outra maneira, está no casco histórico, ou a delegación de cultura, a delegación de deportes, os seus técnicos están no casco histórico. Por lo tanto, todo é pouco, pero trataremos de que isto se vaya incrementando. Xa para rematar, o tema da mobilidade dentro das dúas actuacións. Curiosamente, as dúas actuacións que obtivemos de fondos europeos, de fondos Next Generation, que suman máis de 3 millóns de euros, son 3 actuacións, non? Porque o plan de sostenibilidade turística tamén é no casco histórico, polo tanto nos vamos a uns 5 millóns de euros. Son en 3 proxectos encadrados dentro do casco histórico, non? Como é a recuperación da praza de abastos, como é o proxecto de mercados hostibles, que o traía a colación da mobilidade. Dentro deste proxecto, a maiores desa construción de 2 parques infantiles, de 2 zonas verdes en Cabildos e na Rúa Pescadería, pois tamén se recolle a instalación dun dispositivo de control de acceso ao casco histórico mediante cámaras. Polo tanto, haberá que poñer a funcionar esas cámaras no seu momento ca planificación que se estableza para limitar o acceso ao casco histórico. E outro proxecto do que falábamos é o plan de sostenibilidade turística que se vai a desenvolver nos vindeiros anos. Polo tanto, o interés en que a Oficina de Rehabilitación funcione está aí, xa o estamos tratando de mellorar. Xa se estaba dando esa información, pero si ben é certo que canta máis publicidade se lle dé, pois mellor resultado vai a ter. E si é certo que xa para rematar, que este plan de barrios dun 600.000 euros para a recuperación dunhas 48 edificacións, neste caso non se pode actuar en pisos soltos, senón que ten que ser na edificación completa, é dicir, ou nunha vivenda de varias plantas unifamiliar, ou de acordo con toda a comunidade de veciños propietaria do edificio. As porcentaxes de financiamento son máis elevadas. Temos que ter en conta que o ARICH
como moito se poden percibir 18.000 euros. Estamos a falar igual de obras que necesitan un investimento de 80.000, de 70.000, de 60.000 euros e que todo pouco, as cuantías ben vidas sexan, pero tampouco son unhas cuantías moi atractivas para que se poida recuperar unha vivenda. Evidentemente, o que ten esa propiedade, o que a usa e a ten que conservar, pois toda a axuda é pouca, non? Por moi pequena que sexa, pois ben vida sexa, pero valga a redundancia, esperemos que con este plan Barrios pois se lle dé un impulso que evidentemente concordamos con todos os grupos é necesario. Nada máis que engadir nesta primeira intervención e manifestar novamente o noso voto favorable. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Unha gran parte dos nosos veciños e veciñas descoñecen sequera que temos unha oficina de rehabilitación. As que saben que existe descoñecen o seu horario e as súas funcións. Temos un casco histórico cunhas necesidades tremendas de atención e investimento. Temos valos por todo o casco, edificios a caer, en un estado lamentável. E mentras, o Concello de Betanzos devolveu o ano pasado máis de 406.000 euros, dos 436.000 que recibiu para axudas á rehabilitación. Eso é máis do 93%. Isto vense repetindo ano tras ano, sen que se lle busque unha solución. Unha sinxela búsqueda de información na web municipal dinos que para chegar á información sobre a oficina de rehabilitación hai que entrar no Departamento de Urbanismo. E unha vez neste apartado, as axudas e plans están sin actualizar desde hai 4 anos. Pedímoslle con esta moción ao Goberno local, igual que xa fixemos noutras ocasións, un esforzo en informar á veciñanza das axudas, do apoio que pode ter desde a administración local para amañar as súas vivendas na zona histórica. De contacto directo coa veciñanza, porque é fundamental para poder saber as súas necesidades e avanzar na conservación das vivendas do noso casco histórico. Simplemente é iso. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Nada más. Muchas gracias por esta explicación y nada más en esta... Grazas. Voceira popular. Alcaldesa, está moi ben todo o que acaba de expor o voceiro do Grupo Socialista. Estamos a falar do que se vai a facer, non? A partir de agora. O que se fixo, bueno, pois con respecto ao mercado municipal. Pero é certo que, bueno, todos e todas somos coñecedores de cal é a situación do noso casco histórico e, evidentemente, na propiedade privada o Concello pode actuar pois con moitas limitacións, quer decir, polo tanto, eu creo que, bueno, que o que se pide aquí non é máis que poñer, quer decir, en coñecemento dos veciños e das veciñas destas posibilidades. Pode ser que, bueno, pois que, aínda que se dinamice esta oficina, pois que non se cheguen a executar o 100% dos fondos, pero eu decía antes que todos nos atopamos a veciños na rúa. Non hai moitos días que eu atopeime a unha veciña que vive aquí no casco histórico e díxome que fora ao Concello e que me dixo, vouche traer, se esperas 5 minutos, enseñoche o que me diron. E era unha folla dunha solicitude xeral e ela o que quería era cambiar as ventás de madeira. Polo tanto, pois haberá moita xente que coñeza a existencia da oficina municipal, pero moita outra non. Quer dizer, hai moitos residentes no casco histórico. Polo tanto, todo o que se faga, pois seguramente sexa pouco. Quer dizer, pois haberá que insistir máis e tratar de dinamizar que, bueno, pois que a totalidade dos veciños e das veciñas pois poidan coñecelo e poidan saber pois cales son as axudas, porque é certo que, ademais, agora, eu creo que é o momento no que máis axudas hai para a rehabilitación no casco histórico. Polo tanto, pois aproveitemos a oportunidade, é dicir,
Despois, pois, quen non o faga, quero dicir, quen non rehabilite as súas vivendas, aínda tendo fondos suficientes, non esos 18.000 euros que evidentemente non chegan para actuacións importantes, que son para, bueno, pois para facer cousas pequenas, pero sí é certo que hai axudas potentes, quero dicir, dentro dos fondos Next Generation e do plan de barrios, que é unha pena que non o poidan aproveitar a máxima cantidade de veciños e veciñas, porque ao final será bo para todos, bo para o Concello, bo para os negocios que hai no casco histórico, bo para a imaxe do noso Concello, etc. E, polo tanto, bueno, pois, insistir en que estamos totalmente de acordo con esta moción e que o noso voto vai a ser favorable, máis nada. Moitas grazas, voceiro socialista. Sí, pouco máis que engadir. Eu, dende o principio, dixe que concordaba plenamente no que solicitaban na moción, que non concordaba en moitas das cuestións que se manifestaban, porque decir que o Concello de Betanzos no casco histórico non ten espazos comuns, pois non o podo compartir, posto que ten unha ardería, ten un conservatorio, ten unha oficina de facenda, ten unha oficina da policía local, etc. Non? Evidentemente, centreime no que estamos a facer, non no que se fixo con anterioridade, porque, como decía un concelleiro que formaba parte desta corporación, aquí todos os grupos representados aramos, e todos os grupos representados tivemos competencias no casco histórico, tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista. Evidentemente, o Partido Socialista en máis temporalidade, posto que ocupou máis tempo o goberno. E entendo que todos os grupos o que fixeron foi pensando no ben da recuperación do casco histórico. Sobre cantidades que houbo que devolver, eran cantidades asignadas ao Concello, efectivamente, pero que non eran para xestionar o Concello en iniciativas propias. Según nós o que facemos é de simples xestores entre os fondos que dá a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado para levar un seguimento desas obras e desas concesións de subvencións que veñen aprobadas por parte da Xunta de Galicia mediante as cualificacións provisionais e as cualificacións definitivas e que nós levamos o control. Neses casos, xa o dixen por activa e por pasiva, e o teño que recoñecer que todo é mellorable, pero sí é certo que se lle deu publicidade a través da prensa, a través dos medios de comunicación, a través de anuncios oficiais nos propios medios de comunicación. E máis, cando se veu que unha convocatoria non resultaba, pois volveuse a repetir e volveuse a dar a información relativa. Por eso, esos 406.000 euros a non xestión deles, principalmente é porque para un veciño ou unha veciña que ten que gastar 70.000 euros, pois 18.000 euros pois non lle chegan, non? Entón, moitos desisten ou xa non tramitan a subvención. E tamén pode haber un componente na falta de publicidade das axudas. Todo é mellorable. Citaba o exemplo da web, xa o novo arquitecto está traballando e é máis, xa realizou unha especie de formulario que se vai a colgar na web para que esa base de datos existente pois se actualice e que todos os veciños e veciñas den os seus datos e se inscriban para que esa información pois transcorra, fluya dunha mellor forma. Pero non só a través da publicidade actuou o Concello, actuou recentemente mediante unha ordenanza de rehabilitación, que é unha nova ferramenta para tratar de paliar esa imaxe da que se falaba de edificacións en mal estado a través das ordes de execución que se están levando a cabo, que son numerosas, non? E reiterar esas tres actuacións millonarias no casco histórico que se apostou en todas as solicitudes polo casco histórico. Estas tres que se obtiveron, outra que non chegamos á puntuación mínima, que foi, era destinada tamén para edificios administrativos e se pensou no edificio do Liceo, do arquivo, perdón, que está dentro do casco histórico, e xa a quinta subvención que se solicitou de cuantía importante, pois foi para o pasatempo, non está dentro do casco histórico, pero como falábamos antes, pois é un elemento patrimonial importante.
E xa para finalizar, dentro desas actuacións da de mercados hostibles, na que falaba da instalación das cámaras, da que falaba da creación desas dúas zonas verdes, deses dous parques, pois tamén vai incluída unha partida para a siñalética urbana na que a maiores de unificar e de modernizar e de adaptar a ese diseño que gañou, que se desprende dese concurso de ideas que se licitou, pois se van a cambiar todas as placas dos edificios singulares, da denominación das rúas, pois dentro desas edificacións singulares pois vai haber unha para este edificio para poñer tamén en máis valor e que quede mellor sinalizada oficina de rehabilitación. Polo tanto, vamos a votar favorablemente porque nos acordos coincidimos plenamente que todo o que se faga dentro da oficina de rehabilitación é pouco e esperemos que se vaya mellorando de forma considerable e de feito inmediato este aspecto. Ben, pois debatido o asunto, entendo que se aproba por unanimidade esta moción, así que, señor secretario, pasamos ao punto seguinte. Perdón. Por aclaración. Ten un minuto de aclaración de voto. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, eu entendo que algo está fallando porque si a oficina de rehabilitación funcionaria como ten que estar, ou sea, como teria que funcionar, a maioría dos veciños saberían o seu horario, as súas funcións e non se devolverían 406.000 euros de 436.000 que viñeron para rehabilitar vivendas privadas, un 93% do total que veu. Entón, algo nos está fallando aquí. Moitas grazas. Moitas grazas. Agora sí pasamos ao punto seguinte. O punto sexto é a moción do BNG sobre a adopción de medidas para apoiar as familias na volta á escola. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. O pasado 11 de setembro produciuse o inicio do curso escolar no ensino obrigatorio, que significa na práctica un gasto extra para as familias con fillos e fillas en calquera etapa educativa. Ao longo dos últimos anos, no BNG vimos reclamando ao Concello de Betanzos que adopte medidas para apoiar estas familias. Un apoio que se fai especialmente necesario nun contexto como o que estamos a vivir, sumidas nunha fortísima crise económica marcada pola alza dos prezos. No BNG doitamos facer fincapé non mal comunicada que está a nosa cidade cos campos académicos, así como cos centros integrados de formación profesional da nosa proximidade. No pasado solicitamos que se negociase coas empresas de transporte o establecemento de liñas específicas que puidesen levar o estudantado de Betanzos aos seus centros de estudos. Esta necesidade, non xe de materializarse, ficou mermada polo plan de transporte da Xunta de Galiza, que recurtou notablemente as posibilidades de moverse en transporte público da nosa veciñanza. Outro tanto acontece coas bolsas de material escolar. Antes da pandemia da COVID-19, o Concello de Betanzos ofrecía a veciñanza unha liña de axudas para a adquisición de material escolar. Estas bolsas desapareceron, foron sustituídos por outras bolsas para a compra de equipos informáticos e novamente ficaron no baleiro. Nos consideramos imprescindible que se retomen estas axudas, especialmente naquelas etapas de ensino non obrigatorio, en que non existen outro tipo de bolsas para a adquisición de material e dado o incremento de prezos deste material. Na mesma liña, solicitamos agora, como xa fixemos no pasado, que se estabelezan bolsas de apoio para aqueles servizos complementarios de educación regrada que oferta o Concello de Betanzos. Referímonos ao Conservatorio Carlos García Picos e a Escola Municipal de Folclore, en que só se ofrecen axudas económicas para as familias numerosas, sen ter en conta criterios de tipo económico. E por todo isto, sometemos a debate e aprobación a seguinte moción propoñendo os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Concello de Betanzos a negociar coas compañías de transporte colectivo o establecemento de liñas de transporte que unan o noso Concello cos campus universitarios e cos centros integrados de formación profesional da nosa contorna. En segundo lugar, instar o Concello de Betanzos a crear unha liña de bolsas de apoio ao transporte para o estudantado que se deba desplazar do noso Concello para desenvolver a súa vida académica. En terceiro lugar, instar o Concello de Betanzos a crear unha liña de bolsas para a compra de material escolar. En cuarto lugar, instar o Concello de Betanzos a establecer unha liña de axudas para a matrícula no Conservatorio da Escola Municipal de Folclore Betanzos que atenda a criterios puramente económicos. E, en último lugar, facultar a Alcaldía e a Concellera en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas pola atención.
Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, alcaldesa. Apoiar aos estudantes, aos nenos e aos mozos, e, en definitiva, apoiar as familias, que son o centro da nosa sociedade. Entendemos que o papel do Concello, que é a administración máis cercana ao cidadán, pois ten que ser sempre estar á súa disposición. Neste caso, propónnos novamente o BNG, como xa fixeran no pleno de agosto do ano pasado, unha serie de medidas pois para apoiar ao estudantado neste mes de volta á escola. Recordo que naquel pleno de agosto de 2023 xa se aprobara esta moción e se esta proposta volve a este pleno é porque non se levaron a cabo os acordos que aquí se propoñen. Xa dixen en algún pleno anterior que as mocións non son vinculantes e, polo tanto, o Goberno Municipal non está obrigado a cumprir o que aquí se aproba. Como todos saben, setembro é un mes de gastos para as familias, hai que mercar material escolar, libros, libretas, calculadoras, polo que non podemos facer máis que concordar coa proposta do Grupo Nacionalista da creación dunha liña de axudas para a compra dese material escolar. Tamén falamos de transporte nesta moción, propónsenos negociar coas compañías de transporte unhas rutas que unan Betanzos cos principais centros de estudo da nosa contorna, mas nós entendemos que previamente a establecer eses contactos coas compañías de transporte sería importante falar co estudantado, establecer un diálogo cos estudantes porque no caso da universidade os horarios non son uniformes, haberá estudantes que teñan clase pola tarde, outros que teñan a certas horas, a outras horas non. É dicir, estámonos arriscando a crear un servizo que ao final non este cubrindo unha necesidade real, non? Polo tanto, entendemos que é unha boa proposta, mas é importante establecer primeiro ese contacto cos mozos e mozas que se van a desplazar a eses centros de estudo. Pero, bueno, feito este matiz, compartimos plenamente os acordos e a esencia da moción do Bloque Nacionalista Galego e, como non podía ser de outro xeito, o noso voto vai a ser favorable. Gracias. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois, bueno, concordamos coa exposición de motivos, que decir, máis con gran parte dos acordos. É certo que con respecto ao transporte, creo que xa se falou en diversas ocasións neste pleno, e se non recordo mal, xa existiu unha liña de transporte aos campus universitarios que se retirara naquel momento por falta de persoas e de usuarios e usuarias, que probablemente teña moito que ver co que acaba de expoñer o concelleiro non adscrito, con esa diferencia horaria que teñen os rapaces e rapazas que acuden aos campus universitarios. Pois, con respecto ás axudas para material escolar, precisamente o Grupo Municipal do Partido Popular, en Rogos e Preguntas, trae unha pregunta a colación deste tema, porque sí é certo que son moitas as familias que nos trasladaron que botaban en falta esas axudas que si tiña o Concello en anos anteriores, que foron sustituídas por esas axudas para a compra de material informático. Que, ademais, queríamos facer un apunte con respecto a isto que nos fixeron algúns veciños, que non sei se ten, si é a realidade ao 100%, pero sí me gustaría poñelo en riba da mesa, que é que, ao parecer, houve algunha familia que accedeu ás axudas para a compra de material informático un ano e despois volveu a acceder ao ano seguinte e despois puxeron ese segundo ordenador en venta. É dicir, entón, ollo, non sei se hai algún tipo de control, que entendo que sí, con respecto a se a mesma familia fai a solicitude en anos, un ano tras outro, non sei, entendo que haberá os oportunos controis, volvo a decir, non sei se é real ao 100%, pero sí é certo que nos lo comunicaron nos pasados días e despois, cando demos lectura aos Rogos e Preguntas, poderase comprobar, pero, bueno, queda aí en riba da mesa. Pero, volvendo a moción que nos trae, como decía, concordamos con ela, con esa salvedade con respecto ao transporte, porque si é certo que existiu, eu recordo perfectamente, hai moitos anos,
que o Concello de Betanzos sufragaba ese transporte aos campus universitarios e se retirou por algo. Bueno, pois é certo que é posible que haxa que falar cos estudantes, coas familias, pero, bueno, eso non vai a evitar que o Grupo Municipal do Partido Popular apoie esta moción. Mais nada. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Como cada ano, o mes de setembro ven marcado pola volta ao cole, mes no que centos de familias da nosa cidade multiplican os seus esforzos para dotar a todos e todas as alumnas dos centros educativos dos recursos necesarios para un adecuado inicio do curso académico. Recursos que, a pesar dos grandes avances tecnolóxicos, seguen sendo necesarios e cuxos precios cada ano soben máis, o cal supón aínda un maior esforzo para os petos de todas as familias da nosa cidade. Esforzos que se traducen en gastos como material escolar, libros, servizos tecnolóxicos ou servizos como as actividades extraescolares ou pasantías, custos que maior parte contan co respaldo das administracións públicas, en moitos casos, como no caso do Concello de Betanzos, excedendo longamente as súas competencias nas diferentes materias. Concello de Betanzos que maior parte financia ou cofinancia servicios prioritarios e necesarios como son o comedor, servizo de bañanceiros, actividades extraescolares, obra, servizo de conserxería, xardinería, limpeza, luz, incluso canon da auga, así como unha infinidade de servizos diarios, custos que supoñen un gran esforzo económico para esta administración e que, sen lugar a dúbida, supoñen unha clara aposta pública por parte deste goberno co obxectivo de dar o mellor dos servizos para o benestar tanto dos alumnos como das súas familias. Outro servizo trascendental na volta ás aulas é o transporte público, servizo que tamén xunto ao Goberno Central financia o Concello de Betanzos, un servizo cuxa competencia única é da Xunta de Galicia e servizo que, a pesar das promesas e dos supostos cambios, segue funcionando tarde, mal e a rastro. Un servizo que xa debatimos moitas veces, máis que cuestionable, do mesmo xeito que o transporte regular de pasaxeiros, onde a incerteza tanto de estudantes así como de persoas que se dispoñen a desplazarse a outras cidades para traballar significan un auténtico quebradizo de cabeza e que ten obrigado a usuarios e usuarias a organizarse en grupos para acudir aos seus respectivos centros, tanto de traballo como de estudos, en taxi, co custo que iso supón e non só económico. É unha situación que fai que un servizo que funcionaba de maneira correcta ata hai apenas 4 anos e que prestaba servizo de conexión directa con centros de formación, así como o campus universitario del Viña, fai, como dicía, que esta sexa un auténtico quebradizo de cabeza e un caos para os usuarios e usuarias do servizo de transporte. Traballadores e estudantes que co servizo de transporte metropolitano de Galicia e coa adquisición dun único ticket, que, por certo, tamén é financiado por este Concello, permite que calquera persoa ou estudante poidase desplazar a calquera punto da cidade da Coruña por apenas uns céntimos de euros, incluindo, como non e como lóxico, acabo de mencionar todos os centros de estudo, así como o campus universitario del Viña. Un servizo cómodo e axustado en gran medida aos horarios dos estudantes universitarios ou de formación profesional que imparten desde a nosa cidade. Servizo que, insisto, que funcionou de maneira correcta ata hai apenas uns anos. Servizos que tamén tentaron mellorar hai uns anos por parte deste equipo de goberno, tal e como mencionaron diferentes grupos, servizos que, como tamén xa mencionamos noutras ocasións, tratouse coa antiga empresa adxudicataria na que se puxo en marcha a disposición dun autobús para o alumnado da Universidade da Coruña. Pero que non funcionou, sobre todo, debido á implementación do Plan Bolonia, o cal dispuxo unha organización diferente aos horarios dos estudantes universitarios, facendo incompatible o servizo coa realidade dos estudantes da nosa cidade. Estudantes que, a pesar das dificultades e incerteza que, como dicía, ofrece o servizo de transporte regular, poden seguir utilizando este servizo, que, unido ao servizo de transporte urbano, poden acudir a estes centros nun tempo relativamente curto. En canto ás economías destes servizos, é preciso recalcar que o transporte está cofinanciado polo Goberno Central, a Xunta de Galicia e o Concello de Betanzos.
O Goberno Central, que financia máis do 50%, sendo o resto financiado entre a Comunidade Autónoma e o Concello de Betanzos. Como tamén son subvencionados ao 100% a tarxeta Xente Nova, que, grazas aos fondos de desenvolvemento rural da Unión Europea, fan que os menores de 21 anos non paguen ningún céntimo polo transporte metropolitano de Galicia. Isto, unido ás bonificacións que desde hai 2 anos leva aplicando o Goberno Central ao transporte, fai que os usuarios e usuarias dos transportes públicos da nosa comunidade autónoma paguen pouco ou nada por moverse por Galicia e incluso por España. En canto á liña de bolsas escolares que fai mención o BNG na súa exposición de motivos, hai que sinalar que estamos de acordo en que hai que impulsalas e poñelas en marcha de novo, tanto para a adquisición de material escolar como para a compra de medios tecnolóxicos, así como para calquera outro tipo de axuda que sirva para responder ás posibles necesidades que se poidan detectar tanto pola nosa banda como por parte da comunidade educativa en calquera dos niveis educativos que poidan cursar os nosos veciños e veciñas. En canto ao punto cuarto dos acordos da súa moción relativo ás liñas de axuda do Conservatorio, así como para a Escola Municipal de Folclore, quería sinalar que a ordenanza fiscal xa establece bonificacións aos estudantes do Conservatorio e todas elas en función do IPREM, cuestión que tamén deberemos de abordar próximamente e incluso mellorar a par da creación da Escola Municipal de Música. Neste sentido, as bonificacións que se establecen na ordenanza fiscal existente mencionan a reducción dun 100% para aquelas rendas menores do 50% do SMI, unha reducción do 70% para aquelas rendas que estén entre o 50% e o 75% do salario mínimo, unha reducción do 40% para aquelas rendas superiores ao 70% e menores ao 100% do SMI e unha reducción do 10% para aquelas rendas que estén entre o 100% e o 150% do salario mínimo interprofesional. Todo isto unido a aquelas bonificacións que xa existen por ser familias monoparentais ou familias numerosas. Entendemos que é un asunto que xa está debatido noutras ocasións e que debemos de seguir pulindo e, como non, mellorando para así poder dar unha maior calidade no servizo público, tanto en educación como no servizo de transporte público para os nosos veciños e veciñas e, neste caso, os nosos estudantes. Como non pode ser de outra maneira, o voto do Grupo Socialista será favorable. Nada máis. Moitas grazas, voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, semella que todos os anos dicimos que afrontamos a volta do cole máis cara da historia, todos os anos dicimos a verdade, nunca mentimos, porque a inflación tamén chegou aos folios e o material escolar e afoga as familias. E por iso traemos unha vez máis esta moción a debate, porque a situación non mudou ou empeora ano tras ano. Por un lado, pedimos esas bolsas para as escolas artísticas municipais. O currículo escolar oficial foi relegando ano tras ano estas ensinanzas artísticas, a música, a danza, e todo iso leva as familias a que procuren esa formación musical e artística tan necesaria para o desenvolvemento dos pequenos e das pequenas fora da escola oficial. Consideramos que é unha cuestión de máxima importancia e por iso solicitamos esas bolsas. Vostede facía mención a esas bolsas dentro do Conservatorio Municipal, mas non existen, por exemplo, na Escola Municipal de Folclore, que tamén desenvolve ensinanzas artísticas fora do ensino regrado, por así dicilo. Por tanto, este sería un dos aspectos que se poderían mellorar ou implementar de cara ao futuro para que todas as familias que así o desexasen puidesen acceder a este tipo de formación máis alá das súas necesidades económicas. Por outro lado, solicitamos esas bolsas para a adquisición de material escolar, unhas bolsas que xa existiron, que foron desaparecendo, que son especialmente necesarias nas etapas de ensino non obrigatoria, sobre todo no ensino infantil, en que o material escolar é tangible, non se limita a un ordenador, a unha tablet, senón que necesitan material de outro tipo que resulta especialmente caro, e tamén para o alumnado universitario de ciclos, que semella que son os grandes esquecidos, o alumnado dos ciclos de formación profesional e que tamén afrontan un gasto económico de moita importancia. Decimos especialmente para ese alumnado de estudos non oficiais, mas non únicamente, obviamente. Podemos e debemos ofertar
bolsas de axuda para absolutamente todo o abano do ensino obrigatorio e non obrigatorio. E por outro lado está o tema do transporte. Claro, facemos todo referencia a unha liña de buses, especialmente co campus del Viña, que no seu momento tivo usuarios, usuarias, eu entre elas, pero pasaron moitos anos, moitísimos, quedou moi lonxe. Sí que deixou de ter usuarios, pero que a realidade daqueles anos cambiou. E cambiou por dous motivos. Primeiro, porque aquelas persoas que nos movíamos á universidade, especialmente á Universidade da Coruña, aos campus da Coruña, sabíamos que cada media hora tiñamos un bus. Agora non o sabemos. A xente que utiliza o transporte á Coruña vive prácticamente na incerteza logo dese plan de transporte da Xunta de Galiza. E logo hai un outro problema que ninguén menciona, que é a carencia de pisos para o estudantado universitario de ciclos formativos. Uns pisos que cada vez se dedican máis para usos turísticos, despois o debatiremos, e que relega a esa bolsa de mercado a non ter oferta e a necesitar cada vez máis moverse, cando antes non o necesitaba. Por iso creemos que tamén se debe intentar renegociar coas empresas de transporte o establecemento desas liñas de autobús, os campus universitarios, os centros de formación de referencia, os CIF poño por caso, o Fragas do Eume de Pontedeume, co que non hai ningún tipo de conectividade e que é un centro de formación de referencia no norte da provincia da Coruña. Creemos que é unha necesidade cada vez máis crecente por esas dúas cuestións a que facía referencia. E para concluir con esta réplica e obviamente agradecendo a todos os grupos o seu apoio á moción, quixera deixar unha reflexión. Somos o único concello da nosa zona que non oferta axudas para o material escolar, axudas para o transporte, para o estudantado. E nos creemos que debemos ser un referente, non ficar á marxe. Por tanto, actuemos e posicionémonos nesa figura referencial e de cabeceira comarcal que nos creemos que debemos ocupar en todos os contextos. Nada máis e grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias. Nada, moi brevemente, compartindo esa reflexión final da voceira do BNG, pois nada, desexar que sexa a última vez que debatamos estes asuntos neste salón de plenos, porque iso quererá dicir que mellorou a situación económica xeral, que as familias teñen ese apoio do Concello, que, como digo, é a institución máis cercana a eles. Non quería deixar de mencionar o tema das competencias, aínda que, por circunstancias, xa non me toca a min facerlle a réplica e defender a outras administracións, recordarlle que moitas das competencias que vostede mencionou, señor Hermida, si son competencia do Concello, como pode ser o mantemento dos centros educativos. Pero, bueno, nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, concelleira, vocera popular. Voceiro... Bueno, eu si quero facer algunha aclaración. En primeiro lugar, e a ese comentario que facía a voceira popular, pois evidentemente non podo garantir que alguén non fixese trampas entre comillas, pero si na resposta a esa pregunta que entendo que farán ao final darei a explicación oportuna, evidentemente, o vindeiro pleno, pero si quero recalcar, e vou a falar de memoria, que os criterios técnicos nas convocatorias seguintes de axudas para a adquisición de material informático, a primeira se tiña en conta que o alumnado que xa recibira axuda na edición anterior non puidese repetir, entendendo que ese material podía durar máis dun ano e que tiveran preferencia aquel alumnado que non recibira. Por eso me sorprende máis, pero bueno, de todos os xeitos asegurareime e terá a resposta exacta no vindeiro pleno. En canto ás bolsas para material escolar, si é verdade que antes o Concello de Betanzos daba bolsas só para as etapas de ensino obrigatorio. Esas bolsas retiráronse no seu momento atendendo a criterios compartidos cos equipos directivos dos centros de ensino. Ese foi o motivo de retiralas, e a criterios técnicos das
técnicas de servizos sociais, pero sí é verdade que esa inflación da que falaba, tamén que é verdade que en moitos cursos as familias tiveron que deixar de mercar libros porque o ordenador era o elemento prioritario, pero é certo que o material escolar que hai que mercar, ademais dese uso do ordenador, pois cada vez ten un custo máis alto. Tamén é verdad que nos cursos de ensino non obrigatorio o custe de material e de libros é elevadísimo. Por tanto, si estamos repensando retomar esas axudas para material escolar en todos os cursos de ensino obrigatorio e non obrigatorio, a par que continuar con esas axudas para material informático, tratando de evitar situacións como a que describía a voceira do Partido Popular, que non podo garantir que non se den, aínda que se traten de poñer medios para que eso non ocurra. E decir tamén, respecto a esa reflexión que comparto absolutamente, que Betanzos debe ser unha referencia, creo que o é. Creo que hai moi poucos ámbitos nos que non o sexa. Neste caso, faltei un momento durante a exposición que fixo o voceiro socialista, pero no transporte, moitos deses concellos dos que se fala non fan aportación, pero o Concello de Betanzos sí, unha aportación importante para o transporte público, que non é competencia municipal. Fai unha aportación importante que outros concellos da nosa contorna non teñen que facer. E falando de competencia, tamén é verdade que hai uns anos, sendo alcalde Ramón García, o Concello puxo unha liña municipal á Universidade da Coruña que, como recordaba a voceira popular, durou un tempo porque si é verdade que se falou cos usuarios, que se fixera como un sondeo de se habería ou non usuarios, que nun primeiro momento parecía que sí, pero que en pouco tempo deixaron de participar. Na actualidade, todavía a situación sería máis complicada porque os horarios son moi diferentes. Moi diferentes. Eu, que por circunstancias persoais sei un pouco deste tema, podo decirlles que hai alumnado universitario que empeza ás 8 da mañán, ás 9, ás 11 pola tarde, entón sería complicado poder dar un servizo, xa non digo a totalidade, pero a maior parte do estudiantado universitario betanceiro. Eu o que creo é que o transporte público, tanto por estrada como evidentemente en ferrocarril, pero ese xa é outro tema, debería ser mellor. Debería ser, cando menos, que os usuarios e usuarias souperan os horarios reais dos autobuses. Hai un tempo, había un compromiso da Consellería de poñer unha pantalla na parada do campo na que se anunciase, como noutros lugares, pois vai chegar un autobús en 7 minutos, en 20 minutos. Eso está todavía sen instalar. Espero que se cumpra, porque creo que sí axudaría. Hai moita xente, que non se manexa co móvil, non é capaz de saber a que hora vai haber autobús. E incluso moita que si se manexa ben, tamén ten a súa dificultade en moitos casos. Por tanto, aí sí que eu creo que é algo no que mellorar. Ademais de poñer outras liñas, sobre todo complementar as existentes en horarios punta, porque a primeira hora, tanto o estudiantado como as persoas que van a traballar están a ter moitas dificultades. Pero bueno, evidentemente compartimos o espírito da moción ao 100%. Creo, señor secretario, que quedou claro que
toda a corporación e que, por tanto, se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto sétimo, moción do BNG de apoio ao pobo palestino. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. Boa noite a todas. Desde o Grupo Municipal do BNG vemos con grande preocupación a grave situación que se está vivindo na Palestina e cremos que compartimos estes sentimentos con a maioría da veciñanza. Sendo o Concello a institución máis próxima ao sentir da cidadanía, consideramos imprescindible que o Concello de Betanzos faga a preocupación e as demandas do sentir popular e denuncia a grave vulneración do dereito internacional e os crimes de guerra que día a día e ano tras ano están a cometer o Estado de Israel. O pobo palestino está a sufrir unha agresión brutal e inhumana, non só desde o 7 de outubro, senón desde hai máis de 76 anos. O Estado de Israel leva décadas de ocupación ilegal dos territorios palestinos e utiliza a forza militar e a violencia para impor a súa presencia e manter un réximen de apartheid na Palestina. Os terribles ataques e bombardeos en Gaza deixan máis de 41.000 víctimas mortais, milleiros de persoas desaparecidas e feridas que non teñen posibilidade de atención médica. Unhas cifras terribles que aumentan co paso dos días. A destrucción dos fogares da maioría da poboación de Gaza, o derrubamento de infraestructuras civis, sen respectar nin escolas nin hospitais, está provocando o desplazamento forzado de centos de milleiros de habitantes da faixa cara ás chamadas zonas seguras, nas que tampouco se respeta a poboación civil. Os cortes de suministración e o peche total das fronteiras baixo o control de Israel teñen como consecuencia unha grave desnutrición e fame, especialmente nos máis vulnerables. A morte de persoas enfermas e feridas que non teñen acceso a medicamentos nin a atención médica, situación que denuncian organizacións internacionais como a OMS, a Cruz Vermella, a Media Lúa Vermella ou Médicos Sin Fronteiras. Na Palestina ocupada é preocupante a escalada de violencia e de roubo de terras para asentamentos ilegais. Desde outubro do 2023, máis de 652 palestinas foron asesinadas fora de Gaza, incluindo 150 menores, milleiros de persoas desplazadas pola violencia, a ocupación e o roubo das súas propiedades, e máis de 12.000 persoas detidas en prisións israelís sen cargos nin xuizos. O pasado 18 de setembro, a Asamblea Xeral da ONU adoptou por abafante maioría unha resolución para exixir a fin da ocupación dos territorios palestinos. Esta resolución pide a Israel que poña fin sen demora a súa presenza ilegal nos territorios palestinos ocupados, incluído Xerusalén Este. Exixe, ademais, a Israel que devolva as terras roubadas á población palestina, permita o retorno ás persoas desprazadas e proceda a reparar os damnificados. E piden, ademais, á comunidade internacional que non recoñeza as consecuencias territoriais, legais nin demográficas da ocupación do territorio palestino. Por todo isto, a defensa dos dereitos humanos, dos que toda persoa e todo pobo debe de gozar, o Grupo Municipal do BNG solicita á Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Condenar e rexeitar a acción militar do Estado de Israel tanto na faixa de Gaza como no resto dos territorios palestinos, o que supón unha grave violación do dereito internacional, e solicitar a detención inmediata das agresións e da total retirada das tropas de ocupación das colonias ilegais de Palestina. 2. Instar ao Goberno Municipal a apoiar e difundir por todos os medios ao seu alcance a mobilización nacional de apoio ao pobo palestino do 6 de outubro en Compostela. 3. Amosar o respeto pleno ao dereito de soberanía de Palestina e a súa integridade territorial. 4. Manifestar a total solidaridade do Concello de Betanzos con Palestina e co seu pobo, lamentando a perda de milleiros de vidas e transmitir o profundo pesar polo padecemento da súa poboación. 5. Instar a Unión Europea a dar un apoio humanitario necesario ao pobo palestino, así como a intensificación da axuda humanitaria de emerxencia. 6. Instar a Unión Europea, ao Estado español e ao Goberno da Xunta de Galicia a coordinarse para acoller
nas mellores condicións as persoas refuxiadas e a comprometerse coa atención sociosanitaria das crianzas palestinas en grave situación de vulnerabilidade e a ruptura de relacións diplomáticas e de acordos académicos e comerciais co Estado de Israel. 7. Solicitar á Unión Europea un maior esforzo para impulsar unha desescalada da ocupación e da violencia a través das relacións diplomáticas e do respeto do dereito internacional. 9. Instar ao Goberno Municipal a comprometerse a non acoller ningún evento de carácter deportivo, cultural ou doutra índole con asociacións ou organizacións sionistas, adheríndose á convocatoria de boicot económico a Israel e comprometéndose a non mercar produtos de orixen israelí nin realizar contratacións con empresas do Estado sionista. 10. A Corporación Municipal do Concello de Betanzos recoñece o Estado de Palestina co seu territorio íntegro entre o río Xordán e o mar Mediterráneo. E 11. Facultar á Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estos acordos. Grazas. Moitas grazas, concelleiro. Gracias, señora alcaldesa. Todos somos conscientes de lo que está pasando y deseando que se acabe cuanto antes, pero creemos que hay organismos superiores para solucionar esta crisis. Por lo tanto, nuestro voto va a ser en contra. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Boas tardes a todos. Ben, entendemos e compartimos a preocupación pola grave situación humanitaria que se vive na Franja de Gaza e o desexo de que se alcance unha paz duradeira e que beneficie a todos os povos involucrados. Con todo, entendemos que a moción presenta unha visión unilateral, que non reflicte a complexidade do conflicto ni recoñece o sufrimento de todas as partes. É fundamental lembrar que o grupo terrorista Hamas levou a cabo ataques indiscriminados contra a poboación civil israelí, lanzando miles de foguetes e cruzando a fronteira con milicianos que cometeron actos de violencia inaceptables. Estes actos terroristas deben ser condenados sen ambigüedades. Hai que recordar que no marco do anterior debate sobre o Estado de Autonomía, o BNG decidiu non votar unha proposta de resolución que condenaba estes ataques terroristas de Hamas. En dita proposta, denunciábase que Hamas utiliza a súa propia poboación como escudo humano e vulnera continuamente os dereitos humanos, especialmente os das mulleres e do colectivo LGTBI. Debemos enmarcar as nosas accións dentro do marco xurídico internacional, establecido pola Constitución Española, os tratados europeos e as leis que regulan a acción exterior do Estado e de Galicia. Asuntos como o dereito para declarar unha guerra ou a defenderse nun conflito son competencia exclusiva do Estado. E é importante respectar estas competencias e coordinar as nosas accións coas estrategias marcadas pola Unión Europea e o seu alto representante para asuntos exteriores e política de seguridade. Por suposto, isto non significa que xustifiquemos calquera acción que viole o dereito internacional. Israel, do mesmo xeito que calquera outro Estado, debe respetar a Convención de Xenebra e os tratados internacionais que protexen a población civil e definen os crimes de guerra. Desde o noso partido mostramos a nosa solidaridade con todas as vítimas do conflicto e condenamos o terrorismo en calquera discurso que o xustifique ou minimice, xa que ambos provocan unha dor incalculable na población civil e a perda de vidas humanas. Apoiamos que a axuda humanitaria continue chegando á población civil de Gaza para aliviar a súa penosa situación, tal como solicitamos en iniciativas parlamentarias. Por todo iso, a nosa proposta é que o Concello adote unha postura equilibrada que recoñeza o sufrimento de todos os povos afectados, condene todas as formas de violencia e terrorismo e promova o respeto ao dereito internacional e aos dereitos humanos. Esta é a única maneira que podemos contribuir constructivamente á procura dunha solución pacífica e duradeira na rexión. Entendemos que as exixencias que indican nos acordos desta moción están totalmente sesgados e fora do ámbito de actuación deste Concello, polo que o noso voto vai ser en contra. máis nada. Moitas grazas, voceiro socialista. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, na sesión plenaria do mes de abril falábamos que dende o ataque levado a cabo pola organización terrorista Hamas contra Israel en outubro do ano 2023 faleceron unhas 1.400 persoas e foron secuestradas máis menos 200 personas. Debido a ese ataque, o Estado israelí, dentro do seu dereito internacional a defenderse, levou a cabo unha ofensiva
que posteriormente, ao noso entender, converteuse nun auténtico xenocidio, que a día de hoxe causou máis de 40.000 víctimas mortais, especialmente nenos e nenas e mulleres, incluso periodistas e traballadores humanitarios que foron asesinados por estos ataques contra a poboación civil, contra edificacións civis tais como hospitais ou incluso colexios. En resumo, un xenocidio en toda regla. Neste grupo municipal, como non pode ser de outra maneira, condenamos enérxicamente a barbarie que se está a levar a cabo contra o pobo palestino, como tamén condenamos a invasión da Ucraína por parte do Estado ruso, como manifestamos a nosa repulsa aos conflitos bélitos que están acontecendo en Sudán ou na República Democrática do Congo, ou mesmo como condenamos e estamos profundamente preocupados polo drama que se está a vivir nas costas canarias logo da chegada masiva de persoas que están escapando de África motivado por estas atrocidades que se están a converter, a levar a cabo contra a poboación. Os acordos que nos formulan se escapan sustancialmente do poder de decisión deste pleno, pero sí reiteramos a nosa repulsa ao xenocidio que se está levando a cabo, e recoñecemos, como así o fixo o Consello de Ministros o pasado día 28 de maio o Estado palestino, e mostramos todo o noso apoio á manifestación do 6 de outubro en apoio ao pobo palestino, posto que o que se está levando a cabo con eles é un auténtico xenocidio. Nada máis que manifestar esta primeira intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Non consideramos que os organismos superiores sexan os únicos que se teñen que implicar nesta condición. O pobo ten que axudar ao pobo palestino. Consideramos eso, que é un gran xenocidio. Trouxemos esta moción en repetidas ocasións e volvémola a traer porque fai un ano. Consideramos que é un tema sumamente importante, que hai que darlle visibilidade ao conflito, porque lonxe de solucionarse, cada vez se estende máis, e se non tomamos medidas antes, isto vai se convertir nun conflito global que nos vai a englobar a todos. Por primeira vez a ONU vota por unanimidade esas multas ao Estado de Israel. Mesmo o seu aliado, que é Estados Unidos, o maior aliado que ten Israel, votou a favor destas multas. Necesitamos máis implicación a nivel institucional e a nivel da cidadanía. Non podemos permitir que sigan bombardeando Israel e que miremos para outro lado. Matan nenos e mulleres todos os días. Bombardean escolas, bombardean hospitais, non teñen condición para nada. Dende o BNG sempre condenamos unanimamente calquer acto de terrorismo, pero que non vamos a permitir ou apoiar que por un acto de terrorismo un señor masacre todo un pobo e mate mulleres e nenos que non teñen nada que ver co problema que teñen co Estado, co Hamás. Repito, consideramos que deberíamos de facer un examen de conciencia e pensar ben exactamente o que están sufrindo esas persoas porque un señor non quere cumplir un dereito internacional que lle impide facerse cos territorios palestinos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro. Señora Alcaldesa, nos parece que este Concello tiene bastantes problemas que solucionar referenciados a nuestra ciudad. Nada más. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora Alcaldesa. Ben, pois reiteramos a nosa opinión de que esta moción pois é un sesgo da realidade. Ben, por suposto, condenamos calquer ataque terrorista. Por suposto, estamos moi preocupados por o feito de que esta guerra non finalice, pero seguimos mantendo o noso voto en contra. Mais nada. Voceiro socialista. Sí, moi brevemente. Comentaba na miña exposición anterior que, evidentemente, a maioría dos acordos que aquí se formulan
quedan bastante lonxe ese poder de decisión do que é este salón de plenos, pero tamén é certo que non deixa de ser un posicionamento político en defensa ao que está a acontecer co povo palestino, que estáse a estender co povo, o sea, cos países do Líbano ou de Irán, non? O que non é de recibo é que para tratar de capturar a uns asasinos, que son eses líderes de Hamas, pois nos levemos por diante a vida de 41.000 persoas ou de nenos e nenas que están nunha escola. Polo tanto, o noso voto vai a ser favorable desta declaración política en defensa do povo palestino, como tamén o fixen na miña primeira intervención, condenamos e mostramos a nosa repulsa a ese ataque indiscriminado que levou a cabo tamén a organización terrorista Hamas, que acabou tamén ca vida de 1.400 persoas israelís e secuestrou a 200 persoas. Por lo tanto, por unha banda e pola outra, condenamos evidentemente todas estas atrocidades e mostramos o noso apoio a estas cuestións que nos formula o Bloque Nacionalista Galego, que moitas delas non temos ningún tipo de competencia, pero tamén é certo que moitas veces decimos que este non é o foro, pero ao mes seguinte teremos unha moción para falar do que sucede en Cataluña. Por lo tanto, non temos nada do que avergoñarnos por votar en favor desta resolución política. Nada máis que incidir. Señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Hai empate. Sí. Hai empate. Hai empate en 3 votos en contra e a favor. Decide a voto de calidad alcaldía de presidencia. a favor. Vale, porque a proposta sale aprobada. Sale aprobada esta moción co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e o voto en contra dos concelleiros non adscritos e do Partido Popular. Eu no meu minuto que me vou a otorgar a min mesma quero facer unha reflexión e entendendo parte do que se expuxo aquí en canto a, creo entender o que se quería decir cando se falaba de condenar o que sofren todas as víctimas, creo que tamén se utilizou a expresión facer un sesgo da realidade. Quero entender ben e non confundir como cando outras veces falamos, por exemplo, das mulleres víctimas de violencia de xénero, e hai persoas que falan, que non lle chaman polo seu nome, falan de violencia intrafamiliar e de violencia tamén contra homes, minimizando a din. Sabemos que existe, pero non ten nada que ver coa violencia contra a muller ou outros temas parecidos. Non intervín porque non o entendín así, e non quero que parezca algo así. O Concello, o grupo que eu pertenzo, está en contra de calquera ataque terrorista, veña de onde veña, evidentemente tamén do que levou a cabo Hamas. Creo que quedou claro dende un primeiro momento, pero o que está a acontecer na actualidade é un xenocidio. É un xenocidio. E condenando absolutamente un ataque terrorista que o foi, as consecuencias, a raíz dese ataque terrorista, comezou a darse unha situación desproporcionada como resposta a ese ataque terrorista, que comprendo a resposta, pero moi desproporcionada. Está a ser un xenocidio, recoñecido, como se explicou aquí, pola ONU hai escasos días. Ben, señor secretario, pasamos ao punto seguinte. Ai, perdón, sí, un minuto. Non é con respecto a isto, é con respecto ao punto seguinte. Sí. Para propoñer se pode invertir a orde, porque a persoa que vai a defender a moción con respecto ás buts ten que ausentar, se podemos
Sí. Sí, non hai ningún problema. Entón cambiamos a orde e vamos a debatir primeiro o 9. A 8 e agora é a 9. O sea, invertir. O sea, agora a 9. Pois, señor secretario... Vale, entón pasaríamos ao punto 9, moción do PP para regular as vivendas de uso turístico BUT en Betanzos. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Ante o crecente número de vivendas de uso turístico en Betanzos e o seu impacto no mercado inmobiliario, a comunidade e a calidade de vida dos veciños, faise necesario regular esta actividade. A normativa actual de Galicia e España establecen directrices que deben ser consideradas para garantir un equilibrio entre o turismo e a vida local. Obxectivos da regulación. 1. Protección do patrimonio, salvagardar o patrimonio cultural e arquitectónico de Betanzos evitando a saturación de certas áreas. 2. Equilibrio veciñal, asegurar a convivencia entre turistas e residentes, establecendo límites na cantidade e localización destas vivendas. 3. Condicións de seguridade, garantir que as vivendas de uso turístico cumpran coas normativas de seguridade e salubridade. 4. Fomento do turismo sostible, promover un modelo turístico que beneficie a comunidade local priorizando a calidade sobre a cantidade. A regulación das vivendas de uso turístico é esencial para garantir un desenvolvemento armónico de Betanzos, favorecendo tanto o sector turístico como a comunidade local. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. 1. Iniciar o proceso de regulación de vivendas de uso turístico no municipio en consoancia coa legislación vixente. 2. Elaborar un rexistro municipal destas vivendas para un mellor control e seguimento. 3. Establecer un marco normativo que contemple aspectos como a obtención de licenzas, requisitos de calidade e condicións de operación. E 4. Que a alcaldesa ou persoa que delegue leva ao fin estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias. Nos últimos anos, Betanzos está a experimentar un gran crecemento no número de visitantes, de turistas que veñen a coñecer a nosa cidade. Tanto os nosos atractivos patrimoniais e culturais como o gran impulso que está a dar o Camiño de Santiago converteron a Betanzos nun punto de visita obrigada para quenes se elixen Galicia como destino vacacional para desfrutar do seu tempo de lecer. Este aumento do número de visitantes tamén trouxo consigo un aumento na oferta das vivendas de uso turístico, polo que entendemos que se fai necesario esa regulación que garanta un equilibrio entre os veciños e a súa normalidade e o tan necesario e positivo turismo. Concordamos, por tanto, coa proposta do Partido Popular e, ademais, creemos firmemente que a convivencia entre veciños e turistas é o camiño axeitado para que Betanzos continúe medrando, pero para que tamén se siga a reivindicar e a mostrar como punto histórico fundamental en Galicia. Por todo isto, imos a votar favorablemente. Moitas gracias. Moitas grazas. Concelleiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Desde o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor porque, como é coñecido por todo o mundo, defendemos que se teñen que regular as vivendas turísticas para poder avanzar en poñer solucións nos problemas cada vez maiores de acceso á vivenda. Nos últimos 10 anos, os prezos dos alugueiros en Galiza subiron un 44% de media. O crecemento desmesurado de aloxamento de uso turístico está creando moitos problemas no acceso á vivenda, pois este tipo de inmobles está absorbendo a oferta de tipo residencial. Está contribuindo á alza dos prezos do alugueiro. En Betanzos, según informaba a prensa, o número de alugueiros turísticos subiu un 205% nos últimos 3 anos. No Bloque Nacionalista Galego defendemos que se limite o número de vivendas turísticas e se lles poña un tope temporal. Mas temos que lembrar que quen ten as competencias tanto en materia de turismo como en vivenda é a Xunta de Galiza. Os concellos poden poñer normas, pero quen ten as competencias en materia de turismo para controlar e rexistrar os establecementos é a Xunta de Galiza. Moitas grazas nesta primeira intervención, nada máis. Moitas grazas. Voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, é evidente, non? E así o podemos constatar a proliferación de vivendas de uso turístico no noso concello e especialmente no casco histórico. Tamén ben é certo que a oferta
hoteleira existente no Concello para o número de visitantes que temos e que se pode comprobar cos datos que figuran na oficina de turismo, pois non hai non se pode dar servicio a todos esos turistas que as plazas hoteleiras que temos. Polo tanto, esa proliferación a día de hoxe, si é certo que detectamos que non está a afectar a día de hoxe na disponibilidade de vivenda residencial, e máis que no seu caso está contribuindo no noso casco histórico a que se rehabiliten vivendas, pero isto tampouco non é óbice para que non levemos a cabo unha regulación e que non chegue o problema. Si somos coñecedores que en outros concellos está xa a ocasionar problemática co uso residencial das vivendas, pois non debemos de ser meros espectadores e si levar a cabo unha regulación a respecto. E máis, no documento de Plan Xeral de Ordenación Municipal que se está a tramitar, regúlase o uso de vivendas de uso residencial e se diferencian claramente de vivendas destinadas ao uso hoteleiro, que son as que evidentemente supoñen unha actividade comercial. Tamén é certo que a día de hoxe non están suxeitas á licencia municipal, posto que a Xunta de Galicia o único que fai é registrar esa vivenda como vivenda de uso turístico e o comunica ao Concello. Falaba eu do Plan Xeral de Ordenación Municipal e máis, creemos que debemos de recoller nunha disposición transitoria a regulación destas vivendas dentro do casco histórico, porque si ben no Plan Xeral se recolle a distinción entre vivenda de uso residencial e vivenda de uso turístico, no actual PEPOCH non se fai mención a isto porque na época da que data pois non era algo habitual e, polo tanto, mentre non se recolle no propio PEPRI, pois se podería recoller no Plan Xeral de Ordenación Municipal mediante esta disposición adicional. Se fala da creación dunha ordenanza municipal reguladora, estamos totalmente de acordo que a maiores de recoller esa distinción dentro do Plan Xeral de Ordenación Municipal, pois podemos e debemos contar con esa ferramenta na que principalmente se poden incluso incluir sectorizacións por zonas e que vivendas, que número de vivendas se poderán dar de alta en deste tipo de establecementos. Vemos como o Goberno Central tamén está a traballar nunha modificación da Lei de Propiedade Horizontal para que as comunidades de veciños poidan vetar a instalación dunha vivenda de uso turístico na propiedade común. A día de hoxe creo entender que hai que ter 3/5 da maioría para poder vetalo, pero a modificación que se propón é para que exista unha autorización expresa dun 100% da comunidade para que se poidan instalar vivendas de uso turístico nunha edificación. A maiores, tamén se está traballando nun registro estatal de vivendas de uso turístico e a día de hoxe existe un grupo de traballo que representado pola Federación Española de Municipios e Provincias e varios ministerios para tratar de aplicación do Regulamento Europeo sobre pisos turísticos. Por lo tanto, entendemos que é algo necesario, unha proposta en positivo e imos votar de forma favorable. O primeiro paso será recoller eso no Plan de Ordenación Municipal e traballar nesa ordenanza municipal reguladora da instalación de vivendas de uso turístico, acoutando por zonas, por número e con que características se poden instalar, non? Que o lóxico é que se faga igual que no uso hotelero, ou, é dicir, en planta baixa máis primeiro andar de cada edificación. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas. Nada, concordando con todo dito agora mesmo por todos os grupos, vendo que ano tras ano en Betanzos aumenta o noso número de visitantes, creemos que verdadeiramente hai que regular a vivenda de uso turístico. Nada, alégranos bastante que vaya no Plan Xeral de Ordenación Municipal xa recollido. Nada máis, agradecer o voto favorable de todos os grupos. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Nada máis, remitímonos á primeira intervención. Moitas gracias. Concelleiro nacionalista.
Ben, moitas gracias. Xa digo, nós imos votar a favor porque pensamos que é necesario actuar neste tema e que é unha medida positiva. E temos que parabenizar ao PP por caer da burra e poñerse do lado das demandas do Bloque Nacionalista Galego. Pero agradeceríamos que manteñan unha postura coherente e que nos aclaren que é o que defenden concretamente. Desde a Xunta, o Partido Popular púxose de perfil neste tema e foi a remolque das demandas dos concellos e para iso mal, permitindo a inscrición do rexistro de vivendas da Xunta de vivendas turísticas que non cumpren ca lei. Nos concellos votan unha cousa ou outra dependendo de quen goberne. Votan en contra da regulación en Compostela, onde hai uns problemas tremendos de acceso á vivenda derivados da falta de regulación. E agora propoñen en Betanzos que se regule. En conclusión, a vivenda para o Bloque Nacionalista Galego tense que regular para garantir que todas as persoas podemos ter acceso á vivenda e ao seu uso social. Por iso, imos votar a favor desta proposta. Moitas grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Nada que engadir, creo que quedou meridianamente clara a postura do Grupo Socialista e imos apoiar esta moción porque entendemos que é positivo para a nosa veciñanza pois ir dando pasos para limitar e regular a proliferación de vivendas de uso turístico no noso concello. Ben, pois entendo, señor secretario, que esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos, así que pasamos ao punto seguinte, que será 8, a moción anterior, o número 8. O punto seguinte sería o punto 8, entón, a moción do PP para sumarse ao GALP Golfo Ártabro. Voceiro popular ten a palabra. Boas tardes, señora alcaldesa, e moitas grazas. O Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos, con arreglo ao disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, desexa elevar ao Pleno Municipal a seguinte proposta de moción. O Golfo Ártabro é a denominación común coa que se coñece a Unión das Rías da Coruña, Betanzos, Ares e Ferrol, cuxa autoría corresponde ao xeógrafo Otero Pedrallo, e que é unha maneira natural atende a un accidente xeográfico que permitiu unir estes espazos e morfoloxía ao redor da súa particular historia. Coincide co final da Costa da Morte e o principio das Rías Altas. O desenvolvemento local participativo é levado á práctica mediante un planteamiento ascendente por accións locais cuyos membros pertenzan aos sectores públicos e privados e á sociedade civil e que representen adecuadamente a sociedade local. O desenvolvemento local participativo nas zonas pesqueiras está gobernado polos grupos de acción local do sector pesqueiro, en adiante GALP, e levas a cabo a través de estrategias de desenvolvemento local integradas e baseadas nas zonas. Os grupos de acción local do sector pesqueiro son asociacións sen ánimo de lucro constituídas ao abeiro da Lei Orgánica 1/2002 do 22 de marzo, reguladora do dereito da asociación e da normativa de aplicación do Estado de Convención e da Comunidade Autónoma. As asociacións recoñecidas como GALP permiten a integración de todas as entidades asociativas e de representación de intereses colectivos, fundacións e outras entidades sen ánimo de lucro, así como administracións locais e entidades públicas dependentes destas, dentro do ámbito territorial correspondente. No noso territorio existen dúas entidades GALP. Golfo Ártabro Norte, integrado polos concellos de Ferrol, Neda, Fene, Narón, Ares, Mugardos, Cabanas, Pontedeume, Miño e Paderne. Golfo Ártabro Sur, integrado polos concellos da Coruña, Arteixo, Bergondo, Cambre, Culleredo, Oleiros e Sada. Nos quedamos no medio dos dous, agora mesmo. Considerando a importancia do desenvolvemento sostible e a valoración dos nosos recursos marítimos, promoñemos a adhesión do noso concello a algún dos GALP do Golfo Ártabro, xa que entendemos que esta integración permitirá un desenvolvemento económico, acceso a fondos e recursos para fomentar a actividade pesqueira e promover iniciativas que diversifiquen a economía local. 2. Sustentabilidade, implementación de prácticas sostibles que protexan os nosos ecosistemas mariños e a biodiversidade. 3. Participación cidadá, impulsar a participación da comunidade na toma de decisións relacionadas co desenvolvemento local e a xestión dos recursos.
4. Colaboración. Fomentar sinerxias entre sectores, mellorando a cooperación entre asociacións, empresas e administracións. A adhesión ao GALP sumou unha oportunidade estratégica para Betanzos, aliñándose coas políticas de desenvolvemento local e protección do medio ambiente. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Betanzos presenta o seguinte proposta de acordo. Proponse ao Pleno do Concello de Betanzos a aprobación da adhesión ao GALP, autorizando a alcaldesa ou persoa a quen delegue para asiñar os documentos necesarios e realizar as xestións pertinentes para formalizar esta integración. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Creemos que puede ser moi positiva para fomentar la colaboración de los concellos del Golfo Alto y así impulsar a los vecinos en acciones que protejan nuestros ecosistemas en los que está incluida nuestra ciudad, por lo cual nuestro voto va a ser favorable. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. GALP son as siglas dos Grupos de Acción Local de Pesca. Son entidades público-privadas onde colaboran empresas do sector pesqueiro e acuícola e a administración na búsqueda dunha estrategia de desenvolvemento sostíbel. Entón, desde o Bloque Nacionalista Galego, para o caso concreto de Betanzos, temos un porto, pero non hai, por motivos da situación xeográfica e características da nosa ría, actividade pesqueira ou marisqueira extractiva, como pode haber noutros concellos da ría como Sada ou mesmo Miño, Paderne e Bergondo, coa actividade marisqueira da Cofradía de Miño. En Betanzos non hai actividade económica vinculada á pesca, nin ao marisqueo, inda que sí, se poden e deben levar a cabo proxectos relacionados coa conservación e a sostenibilidade na nosa ría. Moitas gracias nesta primeira intervención, nada máis. Moitas grazas, voceiro socialista. Moitas grazas, señora alcaldesa. O grupo, xa por recalcar o que dixeron os anteriores grupos tamén, o Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro, Ártabro Norte, neste caso, defínese como unha asociación sen ánimo de lucro constituída ao amparo da Lei Orgánica 1/2002 do 22 de marzo, reguladora do dereito á asociación e da normativa de aplicación do Estado e da Comunidade Autónoma. A súa acción basease nas EDLP, que son as estrategias de desenvolvemento local participativo, que están concebidas como postas en práctica polos grupos de acción local do sector pesqueiro e que son o principal instrumento para o logro da prioridade cuarta da Unión Europea de aumentar o emprego e a cohesión territorial mediante fomento do crecemento económico, a inclusión social, a creación de emprego e o apoio á empregabilidade e a mobilidade laboral nas comunidades pesqueiras e acuícolas, incluindo a diversificación das actividades realizadas no marco da pesca e respecto de outros sectores da economía marítima. Neste sentido, coñecendo os traballos que veñen desenvolvendo ao longo dos últimos anos polos diferentes GALP que se suceden na nosa contorna, este Concello xa se interesou pola participación nalgún destes entes. Como sabemos, en esencia, os GALP teñen a súa prioridade de apoio para aquelas zonas con costa marítima, cuestión que a día de hoxe Betanzos non ten, pero o que sí que ten é un porto, e que, por tanto, pode abrir moitas portas á hora de poder concorrer a diferentes proxectos que redundan riqueza e aprendizaxe á nosa cidade. Neste sentido, o Concello xa iniciou trámites no pasado mandato, trámites que se impulsarán a partir de agora, xa que grazas a esta proposta, así como a diferentes reunións de carácter informal que se tiveron por parte deste equipo de goberno, tanto con outros concellos que si participan, así como tamén coa Reserva da Biosfera para coñecer detidamente que beneficios poden atraer a nosa cidade. Beneficios que, como xa apuntou algún portavoz, serán limitados, pero que, coñecendo o resultado de outras localidades, poden supoñer un impulso a diferentes iniciativas económicas e sociais e tamén culturais na nosa contorno. En este sentido, e recalcando ese inicio de trámites e considerando que esta participación neste ente é unha cuestión que será tamén ditaminado neste caso pola Consellería do Mar e que pode supoñer un impacto positivo para o impulso de certas actividades relacionados
neste sentido, coa ría de Betanzos, como non pode ser de outra maneira, o noso voto será favorable. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular. Dar as grazas aos grupos que apoian esta moción e grazas. Gracias. Voceiro. Voceiro nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Desde o Bloque Nacionalista Galego non nos imos opor a esta proposta, inda que entendemos que a figura dos GAL vai máis enfocada a concellos onde hai unha actividade económica dependente do mar. Non nos parece mal presentar esta solicitude para adherirnos e que sexan os propios técnicos os que nos informen, así que imos votar a favor. Moitas grazas. Moitas grazas a favor. Ben, pois entonces, señor secretario, entendo que se aproba por unanimidade tamén esta moción. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto 10º, moción do PP para dar cumprimento ao manifesto presentado polos veciños da Rúa Rosalía de Castro. Voceiro popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boas noites a todos e a todas. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para dar cumprimento do acordo aprobado por unanimidade da Corporación dos Veciños da Rúa Rosalía de Castro. O Grupo Municipal Popular do Concello de Betanzos, de acordo co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das entidades locais, desexa elevar ao Pleno Municipal a seguinte moción. Exposición de motivos. No marco da participación cidadá e o dereito dos veciños a expoñer as súas inquedanzas ante as autoridades, os residentes da Rúa Rosalía de Castro e colindantes presentaron un manifesto ao Concello de Betanzos expoñendo a situación que están a sufrir. Este manifesto, aprobado por unanimidade no Pleno Municipal, incluía unha serie de medidas para poñer fin a esta problemática, garantir o descanso dos veciños e mellorar a seguridade na zona. A pesar da aprobación unánime de ditas medidas, a data de hoxe os veciños siguen esperando a que se faga efectiva o cumprimento do acordado. Ante esta situación, propónse ao Pleno da Corporación de Betanzos a adopción dos seguintes acordos. Exixir ao Concello que execute de forma urxente todas as medidas aprobadas no manifesto dos veciños da Rúa Rosalía de Castro. 2. Solicitar un informe detallado sobre o estado de implementación das medidas, incluso calendario e recursos asignados, etc. 3. Incrementar a presenza policial e controlar o ruído dos locais e vehículos modificados na rúa. 4. Reafirmar o compromiso do Concello para garantir o benestar dos residentes e o cumprimento das normativas. 5. Que a alcaldesa ou concelleiro no que delegue leve a bon fin os citados acordos. Nada máis, moitas gracias nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, entendemos e comprendemos as reivindicacións dos veciños da Rúa Rosalía de Castro e, ademais, somos conscientes dos comportamentos incívicos que teñen que soportar nas noites da fin de semana na súa zona. Os coches a gran velocidade, ruidos na rúa, suciedade e un longo etcétera. No que a isto se refire, creemos que son xustas as súas reivindicacións, mas estamos convencidos de que estas deben de facerse dende o debido respeto. Dende o debido respeto aos demais veciños de Betanzos, dende o debido respeto aos locais que conviven na rúa e dende o debido respeto á institución municipal. É verdade que estes veciños manifestan unha serie de problemas que merecen unha solución, pero esta solución nunca pode pasar por riba dos dereitos doutros veciños a traballar e gañarse a vida honradamente. Polo que entendo que, como facíamos non na moción anterior, senón nas vivendas de uso turístico, temos que volver a falar de equilibrio. E entendo que a pelota está no noso tellado, está no tellado do Concello. Entendemos que é necesario implementar unhas medidas que poñan fin a esta problemática, pero que busquen ese equilibrio entre os dereitos dos veciños e os dereitos dos locais de ocio que traballan nesa rúa, porque os dereitos non son exclusivos dun colectivo, e ao fin e ao cabo todos somos veciños. Entendemos que non é unha tarefa sinxela, mas a solución aos problemas da Rúa Rosalía de Castro debe comezar dende o respeto. Dende o respeto ao cumplimento das normas establecidas e dende o respeto a quenes honradamente se gañan a vida traballando nesa rúa. En principio, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Quixera comezar comentando unha cuestión de orde a respecto do texto da
moción que nos presentan, dice que o manifesto foi lido pola veciñanza da Rúa Rosalía de Castro e aprobado por unanimidade. Se eu non lembro mal, ese manifesto non foi votado en ningún momento, é dicir, os veciños e as veciñas si leron ese manifesto, foron escoitados por todos nós, pero non foron votados. Vale. Os veciños e veciñas da Rúa Rosalía de Castro pediron intervir naquel pleno, aínda que non cumplían os requisitos que se recollen no regulamento orgánico municipal para poder intervir a veciñanza, como non había ningún inconvinte, permitiuselles ler o manifesto naquel pleno, pero non se debatiu en ningún momento nin se votou. Non é verdade que se aprobara por unanimidade porque non foi unha moción nin se votou en ningún momento. Puideron un representante, recordo perfectamente, leu ese manifesto e despois continuou o pleno. Sí. Ata aí. Iso deixarías en efecto... Non, agradezo yo. Iso deixarías en efecto o acordo número 1, claro, porque executaron as medidas aprobadas, non chegaron a ser aprobadas en pleno, é dicir, iso habería que modificalo de cara a súa votación favorable, como é a intención. Ben, unha vez matizado isto, que si considerábamos necesario que fora explicado e matizado públicamente, imos a enxunlla, porque os veciños da Rúa Rosalía de Castro pedironnos que apostáramos por eles e, de alguma maneira, ímolo facer. Porque hai algo máis dun ano que se inicia este conflito, porque é un conflito veciñal, un conflito de convivencia, un conflito institucional, e require unha solución. Eles e nós pedimos que se fixeran medicións, pedimos os resultados desas medicións, volverémolas pedir nos rogos pediuse unha maior presenza policial nas zonas conflictivas da movida, pediuse tamén o cumprimento dos horarios de peche, que se revisen as licencias e que se verifiquen as insonorizacións deses locais. En definitiva, pediron limpeza e pediron descanso. Claro, todas esas cuestións parecennos lícitas e pensamos que os veciños e as veciñas teñen dereito a elas, teñen dereito a ese descanso e a vivir nun ambiente confortável. Porque todas e todos temos dereito a esas cuestións. Claro, tamén todas e todos temos dereito a desenvolver o noso traballo e o empresariado da hostelería betanceira ten dereito a realizar o seu labor. E no fondo creemos que sae a raíz do conflito, que está habendo un choque da convivencia entre os uns e os outros, entre ese dereito ao descanso que estábamos mencionando, o dereito a vivir nunha zona limpa, nunha zona respectuosa coa vida dos veciños e as veciñas, fronte a ese dereito a exercer un labor empresarial e a gañarse a vida nun sector tan honrado como o sector da hostelería. E desde o noso punto de vista, e con toda a humildade yo digo, de verdade, aquí ven o grande erro do Concello, que claro, nos non lles negamos en ningún momento que non estean dando pasos para solucionar este conflito, que non se estean facendo cousas, e efectivamente que non se estean a desenvolver medidas para solventar ese problema de convivencia, pero para nos non fixeron o fundamental, que é falar coa veciñanza. Ou iso nos transmiten eles cando nos reunimos con eles. No BNG, eu creo que xa é algo que comentei cando era a única representante do BNG nesta institución, estamos convencidos de que estamos aquí para servir aos veciños e as veciñas. E ás veces toca escoitar reprimendas, toca escoitar tirons de orellas, e toca escoitar palabras que non son agradables. A todos nos pasa. Entendemos que ten que ser moi duro enfrontarse a certas situacións, que non pode ser cómodo, nin pode ser agradável ver na prensa certas cousas, ou sair á rúa e ver toda unha serie de pancartas que reproducen palabras que non nos gustan. Entendemos que ten que ser moi duro como equipo de goberno dun concello. Pero tamén nos temos que posicionar nesa outra parte que chega a ese punto, que públicamente decide dar o paso de visibilizarse, de colocar unhas pancartas nunha ventana, que tampouco debe ser doado, entendemos. Segundo les din, a ese punto chégase porque efectivamente non son escoitados, porque solicitan xuntanzas por rexistro,
e non lles son ofrecidas, porque non se lles responde ás peticións documentais que les fan ou porque non se responde ás súas chamadas de atención previas. De verdade, nos creemos que están a tempo de impedir que esta bola de neve continúe medrando, que efectivamente que este conflito cada vez sexa máis negativo para todos e para todos e só hai unha maneira de facelo que é sentándose coas partes. É dicir, sentándose cos veciños e coas veciñas, explicándolles todo aquilo que se está a facer, porque non sabemos que a administración é lenta, porque o é, pero entendemos que se están a facer cousas, que se están dando pasos para solventar a problemática que hai nesta rúa, e tamén creemos que o Concello debe escoitar o punto de vista destes veciños e das veciñas, e tamén do empresariado que desenvolve ali o seu labor. Creemos que compre retomar a convivencia entre os hosteleiros e os veciños, pero tamén entre os veciños e a institución municipal, que é igual de grave no fondo. Por tanto, instámonos a que, por favor, inicien ese camiño de diálogo ou retomen ese camiño de diálogo con todas as partes, porque isto non pode seguir así. Nada máis e grazas nesta intervención. Moitas grazas, voceiro socialista. Ben, bueno, o que xa se puxo de manifesto, non? Dos dous parágrafos da exposición de motivos que presenta o Grupo Popular na moción, ningún dos dous é certo. No primeiro, sobre a participación cidadán, non tiñan dereito a tal participación, pero si é certo que, como non podía ser de outra maneira, a alcaldesa pois lles permitiu, non, intervir nun pleno, e digo que non tiñan dereito a tal intervención, posto que o regulamento de participación cidadá o di claramente, non, que para participar nunha sesión plenaria, primeiro, ten que ser unha entidade registrada no registro das asociacións do Concello de Betanzos, cousa que non se cumplía, e segundo, que poderían, que se pode intervir cando se trae a pleno unha cuestión relativa ao seu interese, cousa que non se producía tampouco nesa sesión plenaria. Pero, evidentemente, a esta asociación, como a todas as que así o solicitaron, pois se lle deu a opción de manifestarse. E o segundo, o que preguntaba a voceira nacionalista e que recalcou a señora alcaldesa, non se debatiu, non se aprobou, non se chegou a ningún tipo de acordo. O que sí é certo e non recolle a moción é que a alcaldesa sí se comprometeu co colectivo veciñal a levar a cabo, na medida das posibilidades do Concello, unha serie de medidas. E as levou a cabo logo de que a plataforma de veciños pediran unha xuntanza ca alcaldía e que estaba tamén eu presente como concelleiro de Seguridade. Polo tanto, en ningún momento se lles negou a participación. E fala vostede de conflitos, pero conflito institucional, por Dios, de conflito institucional ningún. O sea, e decía vostede que pode ser incómodo que colguen pancartas. Pois claro que é incómodo, pero para iso están os gobernos locais e están os concelleiros e as concelleiras para dar resposta aos veciños. E hai moitas veces que o que nos veñen a decir os veciños o que nos piden non nos gustan, pero os temos que atender con total naturalidade e con total respecto. Respecto que en todo momento se lle mostrou esta plataforma veciñal. Sempre que o pediron foron atendidos. Ben é certo, os que se negaron a manter unha xuntanza co grupo de goberno foron eles cando os hosteleiros da zona pediron ter unha xuntanza conxunta entre o equipo de goberno, os veciños e eles mesmos para tratarlle de expoñer as medidas que estaban levando a cabo e para tratar de consensuar certas melloras, e a Asociación de Veciños, bueno, a plataforma negouse, non, a acudir a esa xuntanza. Polo tanto, respeto hacia eles todo o do mundo. Por certo, respeto que non tiveron eles no seu momento de forma institucional cando interviron naquel pleno e cando chegaron a decir que se as medicións non concordaban con que eles querían, que acudirían aos xulgados. A ver, as medicións serán as que se echan en base a un estudio dos peritos habilitados para tal aspecto. Non, eso non é decisión do grupo de goberno ou non, pero con toda a cordialidade do mundo, evidentemente, dende este goberno local estamos a dar os pasos necesarios para tratar de cumprir con esos compromisos que adquiriu a alcaldía con esta representación de veciños e para tratar de que o seu descanso diario, a súa convivencia sexa o máis factible, non factible, sino o máis cómoda posible, que se
as actividades comerciais e hosteleiras non choquen co dereito ao descanso dos veciños e das veciñas. Sobre os acordos que se formulan, eu podo facer unha rápida exposición de en que situación se encontran, non? Os pasos dados por parte deste Concello sobre as medicións de ruidos. Se lle dixo naquela xuntanza a Asociación de Veciños que se queixaban principalmente por un inmoble polo da Rúa Rosalía de Castro número 11 que estaba afectado, decían eles, por unhos ruidos do negocio de hostelería, pois se lles dixo que sí, que se ian a levar a cabo as medicións, que a Policía Local non podía leválas a cabo posto que o sonómetro non o sonómetro, senón que non había un policía ca titulación habilitante para poder utilizar o sonómetro que tiña o Concello. Polo tanto, realizouse unha contratación de varias medicións, unha en Rosalía de Castro número 11, outra na Rúa da Galera e outra na Rúa dos Ferradores. A tocante da Rúa Rosalía de Castro se realizou no primeiro esquerda. Tamén é certo que para que nos deixaran facer a medición pois levou o seu tempo, incluso o primeiro dereita non se deu feito. Tamén é certo que é unha clínica dental, polo tanto non é unha residencia. Pois esta medición se realizou o 14 de abril do ano 2024 e foi entregada no Concello o 19 de xuño do 2024. O día 4 de setembro, moi recentemente, a técnico municipal emitiu o seu informe que concluía que concorren circunstancias que justifican a incoación dun expediente sancionador por infracción do artigo 28 da Lei 37/2003 do ruido, ademais de ordear a colocación de forma provisional dun limitador de son, a entrega dun estudio de illamento acústico por parte da propiedade e, en tanto en canto non se entrega dita documentación, proceder ao precintado dos equipos de son. Isto que concluye a técnica municipal. O 24 de 9 de 2024, é dicir, fai uns días, se lle trasladou esta resolución deste procedimento sancionador por infracción que pode ser moi grave a titular do establecemento, dándolle, ese mismo día se notificou ese día 24 en torno ás 11 da mañán e en torno ás 13 horas polo sistema notifica.gal pois foi recibida e lida a resolución por parte da titular do negocio. Cal é a situación? Que a día de hoxe dispón de 15 días para realizar alegacións. Nos dixemos, afirmamos que en canto estuveran os estudios finalizados, pois se lle daría audiencia aos afectados para que os poidan consultar. Polo tanto, no momento que transcorran os 15 días que haxa ou non alegacións e as hais, cando se resolvan e se xa definitivo a orde do procedimento sancionador para que se proceda ao precintado do equipo, a colocación do limitador, a entrega do estudio de illamento acústico, ao precintado do equipo, pois se lles dará xa trámite de audiencia aos afectados para que poidan comprobar todo o expediente, pero a día de hoxe ainda non está pechado. No caso da discoteca Iris, a comunidade de propietarios da Rúa Rosalía de Castro presentou un estudio acústico o día 5 de agosto do 2024 e a técnica municipal emitiu o seu informe o 12 do 9, o sea, o 12 de setembro do 2024 e o estudio indica que tampouco cumple. Polo tanto, se está a preparar a notificación pertinente para os titulares deste negocio para que leven a cabo as accións que se desprenden do informe da técnica municipal, que non deixan de ser as mesmas que no caso anterior. Non están nesta zona, pero estaban dentro de esos estudios acústicos. Rúa da Galera e Rúa Ferradores están nunha situación similar. O procedimento está pendente de emisión do informe técnico, está o estudio acústico entregado e no momento que ese informe técnico este elaborado, que estará en breve, posto que un foi do día 6, creo recordar, e outro do día 12, están agora co de Ferradores e despois concluirán co da Rúa da Galera. Pois actuará do mesmo xeito, facendo cumplir a normativa e respetando en todo caso os resultados das medicións. Sobre as ampliacións de horarios, era outra das cuestións que pedían
perdón, a reducción non, a ampliación de horarios. Era outra das cuestións que nos pedían que se limitase o máximo posible os veciños e as veciñas, e é certo que estas ampliacións autorizáronse de forma puntual en datas festivas concretas. Era tónica habitual que se pedira durante toda, por exemplo, durante a duración íntegra das festas patronais, non se autorizou durante todas as festas, non se autorizou durante toda a Semana Santa, nin na feira medieval, senón os días puntuais, os días festivos. Outra das queixas que nos trasladaban e que se acentuaron recentemente logo de que o Concello anunciase que ia instalar un sistema de control de accesos dentro do casco histórico, pois foi a instalacións de cámaras de control de tráfico na zona. Non de vixiancia, porque son cousas totalmente distintas. De vixiancia de tráfico, non de control da xente, porque eso, entre outras cousas, de momento temos o dereito constitucional á privacidade, e para instalar ese tipo de dispositivos pois hai que contar cos permisos da delegación do goberno e motivar moi ben o porqué se instalan cámaras de grabación para controlar cousas distintas ao tráfico. Ben, pois, sin liarme moito máis, nesa subvención de mercados sostibles se contempla a instalación dunha plataforma de control de accesos ao casco, que evidentemente é unha plataforma totalmente flexible na súa interoperatividade, e no momento que quede instalada para o control de accesos ao casco, pois se pode ampliar para controlar outro tipo de, outro tipo non, o mesmo tipo de cámaras situadas noutros puntos da cidade, non só na rúa Rosalía de Castro, que sí, sino tamén noutros puntos que tamén non lo está a demandar a veciñanza, posto que están a padecer comportamentos incívicos de condutores que deixan o coche en dobre fila ou que deixan o coche nas paradas dos autobuses, etc. Polo tanto, este sistema vaise ampliar no momento que xa este operativo e en funcionamento. E xa para rematar, tamén falaban de medidas sobre a mellora da seguridade viaria, e recordar que no pasado mes de febreiro de 2024 este pleno aprobou un proxecto que se inclui no post-2024 para levar a cabo, entre outras accións, pois a colocación de reductores de velocidade na Rúa do Rollo, a reposición da pavimentación e das beiravías na dita rúa, ou a instalación de pasos de peóns no camiño de Caldas Barras. Este proxecto licitarase en breve no momento de que se conten con todas as autorizacións sectoriais. Neste caso eran de 3 organismos: de Patrimonio da Xunta de Galicia ao pasar o Camiño de Santiago pola zona, de Demarcación de Costas e de Demarcación de Estradas do Estado, posto que tamén hai medidas de mellora da seguridade na Rúa da Ribeira, e está afectado tanto pola Estrada Nacional 651 como pola propia demarcación de Costas. Polo tanto, no momento que a Deputación levante os condicionantes, en canto teñamos estos 3 permisos sectoriais, pois se levará a cabo a licitación, que entendo que será en breve. E xa para rematar sobre a presencia policial, é un tema que se tocou e se falou largo e tendido nas distintas xuntas de seguridade que se levaron a cabo ao longo do ano, e entendemos que, aínda que non será da satisfacción total dos veciños e das veciñas, pois a presencia policial incrementouse tanto por parte da Garda Civil ao trasladarse nesas xuntas locais de seguridade e ter o compromiso da subdelegación do Goberno e dos forzos de seguridade do Estado de que ian a tratar de mellorar a presencia policial en Betanzos, tendo en conta os efectivos tanto do cuartel de Betanzos como dos da comarca, e tamén a policía local, pois a base de horas extraordinarias e do esforzo persoal dos axentes, pois se incrementou a presencia policial. No tocante á limpeza, pois se levaron a cabo varias campañas de mellora, de baldeos, e se incrementou a frecuencia e a duración dos traballos de limpeza. Non todo é suficiente, o Concello de Betanzos é máis que esa zona, pero se está a levar e a facer especial fincapé nas demandas veciñais. Polo tanto, estamos
tratando de ir dando resposta a todos esos compromisos que adquiriu a alcaldesa no seu momento nunha das xuntanzas que tivo ca plataforma de veciños e de veciñas. Entendemos tamén ou comprendemos o seu malestar, posto que as respostas non son tan inmediatas como eles querrerían, pero os prazos normativos tamén son os que son. Non vamos a deixar de traballar para tratar de que a situación se mellore e, evidentemente, de conflito institucional, quero recalcar que non hai ningún. Nos poden gustar máis ou menos as pancartas que coloquen, pero, en todo caso, vamos a velar porque se cumpra a legalidade e a legalidade, en base a esos estudios que incumplen, pois se está a actuar e se actuará resolvendo os expedientes conforme os informes técnicos dos técnicos urbanísticos e da asesoría xurídica municipal, nada máis que engadir. Moitas grazas, voceiro popular. Vamos a ver, intentaré no ser demagogo. Vamos a ver, el ayuntamiento es el que tiene que velar por todo esto, el equipo de gobierno. Quiero decir, los señores que viven en sus casas tienen todo el derecho a dormir y a no tener que marcharse el fin de semana fuera de Betanzos porque no pueden dormir. Y los de los locales tienen todo el derecho del mundo a tener su negocio y a ganar dinero, que para eso están. El ayuntamiento es el que tiene que dar licencia, primera ocupación incluso para el señor que vive en la casa, como licencia de apertura para el local. Si no cumple uno o no cumple el otro, no puede abrir y no puede hacerse la casa o no puede abrir el local. Ahora estáis comprobando que no cumplen los sonidos, pues ahí es donde tenéis que actuar. Estoy repitiendo un poco lo que está diciendo Diego, pero es así. O sea, y es fácil, ¿eh? O sea, es que no hay otra. O sea, lo demás es leria, pero esto es, cumples, bien, no cumples, lo siento, cumple. Si no, no puedes estar abierto. Y lo otro igual, o sea, es fácil, ¿eh? O sea, es medir los temas sonoros, tal. Y luego a nivel de la calle, bueno, todos sabemos lo que pasa en la Rosalía de Castro, como pasa en otros lados, en Betanzos en momentos puntuales, o en La Cañota, en otros lados, hay ruido, ahí la gente está en la calle y ese puntual yo no digo nada, pero el resto, cuando la gente es continuo y son las 2 de la mañana y las 3 de la mañana y no hay quien duerma, es lo que estoy hablando yo. Y con respecto a lo que decía la señora del bloque, es verdad que están equivocados estas cosas y pues que sea lo que podemos cambiarlo por la que asumió la señora alcaldesa cuando vinieron a hablar los señores aquí, los de la Rosalía. ¿Me entendéis? Eu esto último non o entendí. Vamos a ver, que en vez de lo último que digo, que dice que está mal redactada la moción, ¿correcto? Vale, los puntos y tal. Y yo digo, bueno, pues lo que ha asumido la señora alcaldesa se puede poner en vez de todo eso, como un punto único y nada más. Ahora sí entendí. Perdón, pues ya vi que las caras no mirabais como que lo estoy diciendo mal entonces. Nada más, muchas gracias. Concelleiro non ha escrito. Bueno, antes de nada, por aclarar o que vamos a votar. Si quedamos cun punto único, cal vai ser ese punto, porque creo que sería conveniente facer constar os acordos da moción. Entendo que polas palabras ahora últimas do voceiro popular se sustitúe todo por cumprir os compromisos da alcaldía coa plataforma de veciños e veciñas da Rosalía de Castro. Vale, pois nos pedimos que a alcaldía, no ese turno de 3 minutos que ten despois das intervencións dos grupos, explique polo miúdo cales son eses compromisos. Entendo que é de lógica para poder votar. Bueno, os compromisos que suscribiu, entendo que, vale, explicou as medidas que se están levando a cabo e todo eso, pero queremos ter claramente, bueno, para que consten nos acordos da moción, porque ao fin e ao cabo é o que se vai a votar. Entonces entendemos que incluso ten que constar na acta. Bueno, nós entendemos que evidentemente é unha cuestión de equilibrio, non? Está un choque de dereitos, os dereitos dos veciños a descansar e os dereitos dos locais a traballar. Está claro que polo medio están as leis e están as normativas. Vemos que se están executando esas normativas e se fan esas medicións
e incluso pois cousas medicións pois non son correctas, está notificando aos locais e nós imos a quedarnos co positivo, que entendemos que esa notificación que vai a producir é que se leven a cabo esas medidas para mellorar o tema do son e todo eso. Nós somos coñecedores de que algunha das persoas notificadas xa fixo as correccións no seu local correspondentes, incluso xa está presentada no Concello esa documentación, polo tanto, creemos que é un punto positivo. É dicir, que creemos que pode ser a base para ir pouco a pouco solucionando este conflicto, porque non me vou a meter en si un conflicto coa institución municipal ou non, pero entendo que sí que é un conflicto entre veciños, porque ao final todos somos veciños, polo tanto, recalcar, vamos a tratar dende o Concello e incluo a todos os membros desta corporación a favorecer o diálogo, porque o diálogo ten que ser fundamental. Entendemos que tanto veciños como locais sería positivo que se sentasen, e desde aquí facemos un chamamento a ambos os colectivos a que se senten, a que coa intermediación do Concello procedan a tratar de dialogar para eso, para garantir unha normativa, unhas medidas que ao final pois poidan equilibrar eses dereitos dos veciños e dos locais. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, quixera en primeiro lugar explicar a expresión conflito institucional tampouco para non dar lugar a malos entendidos en que ninguén se sinta ofendido. É dicir, un conflito no sentido de que hai un grupo de veciños e de veciñas que non se sinten respaldados ou escoitados pola veciñanza. Tampouco entendámonos, non? As cousas igual se foron de madre en algún determinado momento, imos facer tabula rasa, imos comezar todos e todas de novo, ímonos sentar, imos retomar o diálogo, por favor. Se ten que ser de maneira unilateral, porque efectivamente unha das partes considera que non quere chegar a un entendemento coa outra, pois terá que o Concello facer o labor de mediación que ten que asumir neste caso. E quizáis a mellor comezo a explicarle todas estas medidas que vostede nos acaba de explicar, señor voceiro do equipo de goberno, para que efectivamente ese grupo de veciños vexan que a institución non os está deixando de lado, que están sendo respaldados e que o goberno está facendo o que ten que facer, que é cerciorarse de que a legislación se cumpre. E punto. Por tanto, agardamos que efectivamente iso sexa o que aconteza a curto prazo, que se restablece ese diálogo e que se explique o que se está a facer, entendendo que a burocracia lenta, que as institucións funcionan pois moi lentamente, mas que en ningún momento se está deixando de lado a ningunha das dúas partes. Nada máis, unha vez introducidos eses cambios, esas mudanzas, o voto do BNG será favorable. Grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Para rematar, insistir que no momento que os expedientes estén conclusos se lle dará trámite de audiencia aos afectados, que é certo que cada vez que un veciño ou veciña chama e pregunta pola situación se lle explica meridianamente claro como está e se lle traslada no momento no que se encontra cada expediente. Vamos a seguir traballando na mesma liña, que dicir velando porque se cumpla a legislación e os plazos administrativos para que os expedientes non haya que arquivalos e retomalos por unha mala praxis, polo tanto, ser todo o garantistas que temos que ser, posto que estamos a falar do descanso dos veciños, pero tamén estamos a falar do traballo de outras persoas que, insisto, teñen que cumprir de forma escrupulosa e ca normativa vixente. E xa para rematar, señor voceiro do Partido Popular, decía vostede que non ia ser demagogo. Este voceiro en ningún momento tirou da demagogia, todo o contrario, explicou de forma clara e meridiana como estaba a situación. E é certo que o Concello ten que dar unhas licencias, pero todos estes negocios contan con licencias outorgadas no seu momento en base á legislación que estaba en vixencia naqueles momentos e é certo que están incumprindo, pero igual están incumprindo
porque ti podes ter o símil é moi fácil, podes ter un vehículo que chega a alcanzar 220 km por hora, pero estás limitado a 120, pois é algo parecido. Os equipos de Ensón non son os que había nos anos que abriron e como lle den un pouco máis de volumen do que realmente soporta o illamento acústico incumplen. Polo tanto, o que estamos velando e vai a ser así, e como non podería ser de outra maneira, é que se cumpla de forma escrupulosa que a Lei do Ruido de Galicia e que se adapten ao que se teñen que adaptar. E de ser o caso, pois as infraccións levan tamén gradualmente sancións económicas. E a este goberno, cando houbo que precintar un local de hostelería por incumprimentos reiterados, o fixo, o sea, como debe de ser. Polo tanto, que vamos a actuar e estamos actuando de forma escrupulosa neste caso como en outros. Ben, quero aclarar varias cousas para que non queden dúbidas que non me gusta que queden. Os compromisos da alcaldesa con esa plataforma de veciños na primeira das varias veces que me reunín con eles e elas foron as que das que se falou hoxe aquí e das que falaron no manifesto que leron, de comprobar se os locais ou non cumprían coa normativa de todo tipo, de horarios, de son, etcétera, de incrementar a presencia policial, sobre todo en determinadas datas, de incrementar a limpeza os domingos pola mañá, a primeira hora, de tratar de poñer cámaras de control de tráfico, dado que parece ser que hai vehículos trucados, ou como se diga, que fan excesos que poden ser un perigo as noites, o sea, polas noites. E ata aí, me parece. Bueno, non sei se me esquezo algunha, pero todas nesa liña. En todas se diron pasos. Non vou reiterar o que dixo o voceiro socialista. O que sí quero que quede moi claro é que non hai ningún conflicto, é que nunca non nos sentamos con eles. Todas as veces que a mí me consta que pediron unha xuntanza, sentámonos. Eu, varias veces, coa plataforma de veciños de Rosalía de Castro. Teñen agora unha solicitada dende hai uns días. Entón, porque parece que digo a entender que chegaran a esa situación porque non se lles escoitaba. Non. Dende logo, a que eu sei que pediron unha xuntanza foi posterior, o sea, hai uns días, en setembro, que eu seipa é a única que todavía non se lles digo que se lles dará unha xuntanza. Pero o que si é verdade, tamén me reunín varias veces cos hosteleiros do ocio nocturno da rúa, varias veces tamén. E tamén é verdade que tratei de convocar unha xuntanza de todas as partes, concello, plataforma e hosteleiros, e que a plataforma se negou. Tamén é verdade. Entón, aclarado iso, non quero que quede no ambiente que hai un conflito e que nos negamos a falar en ningún caso. Falamos todas as veces que quixeron e que queiran. Todas. Encantaríame que pudésemos estar todas as partes. Encantaríame. Pero se non é posible, seguiremos con xuntanzas bilaterais, concello veciños, concello hosteleiros e hosteleiras. Pero que se están a ter todas as xuntanzas que pediron cada unha das partes e o concello, sí, menos esta última, que se dará unha cita que ainda non se diu, pero de hai uns días, e que se están dando pasos para quedar todos eses compromisos que se adquiriron tamén. Que todo é moito máis lento do que quixéramos todas as partes, seguro. Do que quixeran os veciños, do que quixera este grupo de goberno e mesmo os hosteleiros tamén, seguro. Pero a normativa e a legislación está para cumprirse por todos e por todas, empezando polo Concello, evidentemente. Entón, eso que quede claro, por favor, porque que eu seipa, nunca
nin uns nin outros pediron unha xuntanza que non se lles dise, nunca. Salvo esta última, de hai uns días. Que eu seipa. Salvo que non chegase ao grupo de goberno por erro. Entón, con ese cambio que entendo acepta o Partido Popular, esta moción tamén se aproba por unanimidade de todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte, señor secretario. Rogos e preguntas. Ben, primeiro imos a dar lecturas as respostas das preguntas do pleno pasado. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, alcaldesa. Respostas ás preguntas dos non adscritos. Respecto ás festas patronais, informarse ao respecto nunha comisión de festas. Sobre o camiño de acceso ao coto, o dito camiño arranxarase nos próximos días. Respecto ás malezas nas traseiras dos Ángeles, o Concello actuou de forma subsidiaria recentemente. Sobre roubos en casetas na zona das Hortas da Cañota, a Policía Local está ao tanto da situación que describen. E respecto ao camiño da Sarra, o Concello ten previsto actuar neste camiño dentro dun proxecto complementario dos POS. Respostas ás preguntas do ONG. Sobre os cortes de suministro da auga potable, no momento no que se produce unha avaría na rede de suministro da auga potable, o Concello informa polas redes sociais e pola canle de información do WhatsApp. Respecto ao mantemento na zona portuaria, o Concello realiza as tarefas de mantemento que lle corresponden na zona do mesmo xeito que no resto do Concello. Sobre as malezas e os residuos no polígono de Piadela, o Concello emite as ordes de limpeza de malezas no polígono seguindo o mesmo procedimento que no resto do municipio. Os refugallos que citan foron depositados por unha empresa que está a arranxar camiños municipais no Concello de Bergondo e a empresa xa foi requirida para eliminar os refugallos que depositou sen permiso. Respecto á colocación de baños e punto violeta nos caneiros, tanto os baños e punto violeta foron instalados nas mesmas localizacións que en anos anteriores, pero de todas formas estudarase a proposta formulada na súa pregunta. Sobre o mantemento na galera, está previsto realizar varias melloras na zona. Ademais, estudarase a posibilidade de colocar a varanda que citan. Respecto á placa de mármore depositada no museo, efectivamente a placa que se refiren é a placa conmemorativa de Manuel Naveira. No seu momento acordouse retirala por seguridade, xa que a casa está en mal estado e logo de retirala levouse para o museo de forma temporal ata que se amañe a fachada da casa. O día anterior á reapertura do museo colocouse no primeiro andar deste. Sobre mellora en pasos de peóns, en próximas datas licitaránse proxectos de seguridade viaria nos que se recollen melloras en varios pasos de peóns do noso Concello. Respecto ás motocicletas no campo, estudarase esta cuestión logo de que os cambios que se van a producir debido ao proxecto de mercados sostibles estean finalizados. Respostas ás preguntas do PP. Respecto aos aparatos de ximnasia na rúa, a día de hoxe non está planificado a instalación destes aparatos nas rúas. O que si está previsto é a construcción dun área de calistenia no Parque Pablo Iglesias. Por outra banda, iniciarán os cursos de ximnasia e mantemento para adultos en centros sociais do noso Concello. Sobre a esplanada da traseira da Torre do Rollo, os terreos que citan non son de titularidade municipal. Respecto ao camiño das peixerías, o camiño que mencionan non é de titularidade pública. Sobre o estado das tubarías na Rúa Nova, en próximos proxectos abordaránse esta e outras situacións similares noutras rúas. Respecto a unha avaría na rede de auga en Rosalía de Castro, a dita avaría foi reparada e nos próximos días levarase a cabo a reposición da pavimentación por parte da empresa concesionaria de augas. Sobre a fonte de Caraña de Abaixo, nas últimas semanas o Concello de Betanzos iniciou un plan de limpeza de fontes e lavadoiros tanto da zona rural como urbana. Respecto ao firme na Rúa Castelao, o estado deste firme está a ser analizado por técnicos municipais e sobre a fonte de Guiliade, nas últimas semanas o Concello de Betanzos iniciou un plan de limpeza de fontes e lavadoiros tanto na zona rural como urbana, nada máis. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Vecinos da calle Dr. José Fariña y Ofraia de Castro denuncian multitud de actos incívicos a las puertas de sus viviendas, especialmente en las noches del fin de semana. En este caso nos trasladan su preocupación por la habitual circulación de coches a gran velocidad y emitiendo un estruendo ruido. Es conocedor del gobierno municipal de estas situaciones y qué medidas tienen previsto llevar a cabo para forzar que los vehículos circulen a menor velocidad por esta zona. Segundo,
En una reciente visita al cementerio municipal pudimos observar una serie de eficiencias que, aún habiendo sido comentadas varias veces en el salón de plenos, siguen sin resolverse. Falta de limpieza de restos vegetales, musgo y verdín en el pavimento. Vegetación que crece descontroladamente desde el interior de los túmulos. Filtración de este agua. Entiendo que esto tiene que solucionarse a la mayor brevedad. Tercero, vecinos de Caraña nos trasladan su preocupación por la falta de limpieza en su núcleo, en los márgenes del río Pedamios, que es algo que ya demandan en varias ocasiones sin tener respuesta. En este punto quiero decir que pasando hoy por allí por la mañana vi que ya se estaba efectuando esta limpieza. Quiero matizarlo. Cuarto, el pasado sábado se celebraron realizados por la Asociación Cultural Pesquedellas los Juegos Florales de Betanzos. Este certamen poético y cultural con gran tradición en nuestra ciudad tuvo lugar íntegramente en un local privado, cuando en otras ocasiones se tenían utilizado dependencias municipales, por ejemplo, el claustro del Museo de las Mariñas, para celebrar algunos de sus actos. Conoce el Concello los motivos por los que en esta ocasión este certamen no se celebró en dependencias municipales. ¿Cuál fue la colaboración prestada por el Concello a esta asociación para la celebración de los Juegos Florales? ¿Tienen pensado dar algún paso para que en sus sucesivas ediciones vuelvan a celebrarse en escenarios públicos? Quinto, vecinos del Paseo de la Galera advierten del mal estado del firme de la acera, producido principalmente por las roturas de losas. Esta circunstancia ya ha provocado más de un tropiezo, alguna caída, por lo que lo consideramos una tarea urgente. Su situación similar denuncian vecinos de la Avenida de La Coruña, que observan con el paso del tiempo el firme de ambas aceras está cada vez más deteriorado. Por eso rogamos al Gobierno municipal lo solucionen cuanto antes. Nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. No BNG estamos fondamente preocupados polo estado de conservación do noso casco histórico, como se puido observar nunha das mocións que presentamos para o debate no presente pleno, como se reflicte nas nosas iniciativas parlamentares. Como froito dunha desas iniciativas, o Parlamento de Galiza e a resposta dunha pregunta presentada pola deputada Mercedes Queixas a respecto das medidas que a Xunta de Galiza está a desenvolver no noso casco, puidemos coñecer que o Concello de Betanzos solicitou unha área rexurbe que foi declarada o 6 de marzo do 2023, pero de momento non presentou o plan de dinamización, no que se indican os obxectivos e as actuacións a realizar. Tendo en conta esta resposta literal, pode o Goberno local indicar os motivos polos que non presentou o mencionado plan de dinamización e aclarar os seus contidos, así como os plazos nos que conta para presentalo? 2. Continuando con cuestións patrimoniais, o pasado xoves puidemos coñecer a través da prensa que a Xunta de Galicia rexeitaba unha obra na Rúa Valdoncel por ser perxudicial para a muralla medieval brigantina. Asemade, a noticia indicaba que o Concello denegaba a mencionada licenza para a estabilización da parede tras os danos ocasionados por unha actuación sen licenza no 2022. Xa no 2022 o BNG reclamamos ao Goberno local que adaptase medidas urxentes para garantir a conservación da muralla da cidade e que exixixe a reconstrución do tramo derrubado, mas nada se fixo. Que medidas se formula o equipo de Goberno para a protección desta parte da muralla medieval e como e cando ten pensado executalas? Ten pensado o Goberno local reconstruir e poñer en valor este elemento singular da nosa cidade? 3. A veciñanza da Rúa Rosalía amosounos o seu fondo malestar pola mala actuación do Goberno local para garantir a súa calidade de vida e o dereito ao seu descanso. Como xa manifestamos no debate nunha destas mocións da sesión plenaria. Nesta liña, exiximos ao Goberno local que nos facilite a todos os grupos que conformamos a corporación e que faga público para toda a veciñanza os resultados das medicións que se efectuaron nos meses pasados na Rosalía de Castro. De igual maneira, solicitamos que encargue as medicións de día para ter a información completa respecto dos ruídos que lles afectan á veciñanza, así como unha revisión técnica das medidas de insonorización dos locais da rúa. Exiximos igualmente copias da documentación relativa aos expedientes sancionadores que se tramitaron nesta zona. Pode o Goberno local facilitarnos todos estes documentos o antes posible? 4.
As familias beneficiarias do Servizo de Axuda no Fogar expresannos as súas queixas por unha cuestión que ten que ver coa xestión das horas de atención ás usuarias. Segundo nos indican, despois de meses de trámites para a ampliación das horas de atención a persoas usuarias que empeoran no seu estado, o Concello responde con ambigüedade e non chega a concretar esas ampliacións ás que teñen dereito. Pode o Goberno local aplicar os beneficios da nova lei ás persoas que xa están no programa con máis celeridade e evitando os atrancos na tramitación para as familias? Relacionado tamén con cuestións de atención a persoas vulnerables, o seu programa electoral para as eleccións municipais do 2023, o PSOE de Betanzos comprometeuse a ampliar o servicio de atención temperá hasta os 12 anos de idade. Que medidas ten pensado adoptar o Goberno para cumplir este compromiso? 5. A veciñanza do barrio dos Remedios amósanos a súa preocupación por a perigosidade que presentan dous dos muros que existen no camiño do Refoxo, un deles de titularidade municipal. Os mencionados muros, ademais de presentar abundante maleza, ameazan con derrubarse a medida que as choivas comecen a facer presenza. Pode o Goberno local reparar estes muros? Na mesma liña e na mesma zona, pode o Goberno local reparar a marquesiña do transporte público do Camiño Real de Obre e desenvolver todas as medidas de mantemento necesarias nese camiño? 6. No camiño de mellorar a transparencia da institución municipal, desde o BNG, quixéramos rogarlles que melloraran o funcionamento da canle de WhatsApp municipal. Son numerosas as veciñas que nos amosaron o seu descontento polo carácter non bidireccional da mesma canle, pois moitas das mensaxes e das preguntas que envían quedan sen resposta. Pode o equipo de goberno mellorar este punto e instar a que se respondan as dúbidas das veciñas nesta canle? Na mesma liña de mellora da comunicación da institución coa veciñanza, pregámoslle ao goberno local que avise a través do WhatsApp municipal de cartelería de situ de obras de importancia como a que lle afectou á estrada de San Xiao. O aviso con escasa marxe de previsión impediu que as veciñas que residen na zona puidesen organizarse con tempo. Por certo, pedimoslle ao goberno local que proceda a retirar as árboles deste camiño que ameazan con caer antes de que caian soas. 7. En case todas as sesións plenarias no BNG recollemos o malestar da veciñanza do Concello para a limpeza de algunhas rúas dos barrios ou de outros elementos do noso termo municipal. Nesta ocasión, os veciños e as veciñas indicaronnos o seu malestar pola suciedade e a mala imaxe que presentan os paneis de información que se atopan esparexidos ao longo de todo o Concello. Pode o equipo de goberno proceder á limpeza destes paneis e desenvolver neles os perceptivos labores de mantemento? 8. No mes de xaneiro do 2024, o BNG de Betanzos presentamos unha pregunta para solicitar cursos de acollemento lingüístico para persoas estranxeiras. Eses cursos non se convocaron e a problemática continúa. Aos centros de ensino secundario de Betanzos, especialmente hoy esas Mariñas, chegan un número elevado de persoas estranxeiras que non dominan ningunha das linguas oficiais de Galiza. Estas persoas matricúlanse no ensino secundario de adultos porque o ven como a única alternativa posível para a aprendizaxe da lingua galega ou da lingua castelá. Pode o Concello valorar a oferta de cursos de acollemento lingüístico para que as persoas de orixen estranxeiro adquiran os idiomas oficiais de Galiza e poidan así acceder ao mercado laboral e mellorar a súa vida diaria? No caso de non poder facelo de maneira directa, pode contactar con algunha ONG para ofertar estes cursos de maneira coordinada? Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e todas. Primeiro, o camiño da Sarra presenta un estado de deterioro que dificulta o tránsito e pode ocasionar problemas de seguridade. O mal estado deste camiño leva xerado numerosas queixas polos veciños e consideramos que o asfaltado desta vía contribuiría a mellorar a calidade de vida dos mesmos e a facilitar o acceso da zona. Poden informarnos se teñen pensado poñer fin a esta situación? Segundo, nas derradeiras semanas este grupo recibiu por parte de varios veciños a necesidade de contar cunha varanda de seguridade nas escaleiras situadas diante da fonte da igrexa de Santa María. Teñen pensado proceder á súa instalación? Si a resposta é afirmativa, cando? Terceiro, é o que comentamos antes na moción.
Nos últimos tempos, varias familias puxeron en coñecemento do Grupo Popular o seu malestar pola reducción das axudas de material escolar, únicamente á compra de ordenadores e provocando, en algúns casos, a acumulación de varios ordenadores por familia para a súa venda posterior. Son coñecedores desta situación, teñen algún plan para atallar este problema. Cuarto, as 16 persoas asistentes á actividade deportiva de bádminton coméntannos o seu malestar pola eliminación desta opción, que dende hai máis de 40 anos viñase celebrando no pabillón municipal. Rogamos ao Executivo Municipal que reorganice as actividades deportivas para incluir esta disciplina dentro da oferta do noso Concello. Quinto, veciñas e veciños de Tiobre trasladan a súa preocupación polo mal estado da conservación da pista que baixa pola parte traseira do local social da parroquia hacia a Nacional 651, así como a necesidade de instalar un punto de luz, xa que non existe ningún en todo o trazado do camiño. Contemplan reparar a pista e ou instalar o punto de luz? Sexto, o pasado 30 de abril, o Grupo Municipal do Partido Popular presentaba unha proposta para dar cumprimento á ordenanza de tenencia de animais de compañía, na que, entre outros asuntos, contemplábase a realización dunha campaña de sensibilización para concienciar a poboación sobre a importancia de recoller as defecacións dos animais. O Goberno Municipal respostou que xa tiña previsto realizala nos próximos días, e xa pasaron 5 meses. Teñen pensado realizala, e en caso afirmativo, cando. Sétimo, o pasado sábado 14 de setembro celebrouse no interior do Parque do Pasatempo unha actividade de adestramento de cans, moi cuestionado e criticado por varios veciños por diferentes motivos. En primeiro lugar, pola existencia de sinais que prohíben expresamente o acceso de animais ao recinto interior do parque. E, en segundo lugar, pola existencia de numerosas defecacións nas inmediacións do parque infantil. Por todo o exposto, queremos preguntar se son coñecedores desta situación e que medidas teñen pensado levar a cabo para dar cumprimento ás normas actuais de entrada ao parque. Octavo, veciños e veciñas das diferentes parroquias do noso Concello pídennos que solicitemos a seguinte información: cal é a periodicidade da limpieza de camiños rurais, así como a dos locais sociais. Nada máis. Moitas grazas a todas e a todos, e sen máis temas que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.